Moi boa xente, que tal? Como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar. Benvidos unha vez máis aquí a Rincón de Daniel. Hoxe, os que seades moi fieles, xa estás vendo varias pistas de que hoxe é especial. Primeiro porque hai aquí unha botella. Eu sabes que normalmente bebo unha cerveza que non me patrocina, pero que é a estrella de Galicia. É unha estrella esa cerveza. Oxalá me patrocinasen, hai que dicilo. E aparte estás vendo aquí outra silla porque hoxe é a terceira conversa presencial, segunda aquí no estudio, porque a primeira, lembrade, que foi con rapaces de Demencia Social, no seu estudio de ensaio onde tamén graban as cancións. A primeira presencial foi bueno, uns días que a biches publicada, porque gravada foi noutro momento, co gran Eris Mackenzie, e hoxe repetimos conversa presencial con xa, quero que entre xa aquí co gran Brian de Palma. Como estamos, señor? Moi ben. Benvido á miña Moi casa. contento de estar aquí. Xa tocaba, Ponte un poquinho máis para aquí, sí, porque, a ver, así estamos ben, non? Preto un do outro, un poquinho máis para aquí, así, que estemos aí. Que tal, tío? Pois moi ben, moi contento de estar aquí, a verdade, tío. Joder, bueno, primeiro, se che parece, Sí, un brindis. un brindis para Veña. empezar esta conversa por todo digo, porque, Perfecto, parece moi boa idea. porque eu teño así a voz un pouco tomada. Últimamente solo fago agasallos alcohólicos. Eso iba a decir que ti me dirás, sí. Sí, está ben. Sí, está ben. a pouco nos pasamos que queda moita conversa por diante, xente. Queda moita conversa por diante, pero mólame isto de que veñades aquí porque no caso de Eris Mackenzie, o seu regalo foi ensinarme unha canción que vai a sacar próximamente. Ajá. Que, bueno, non vou dicir máis porque igual se digo máis pistas a cagamos, e ti me traes para probar aquí un pouco de ciervo que, joder, se agradece. Así que quen queira vir a miña casa ao meu estudio a gravar, podedes vir e traer o que queirades, o sea, traer un regaliño. Aproveite. Eu pa dentro, que eu non teño Ti non problema. te coller o carro hoxe. Non pasa nada, ti, mira, aquí Temos cama. hai unha cama aquí que algúns os originales da Canle, cando facía directos en Twitch, o saben, así que podes quedar aquí a dormir, non hai problema. Joder, tío, a túa, creo que non che dixen nunca, é unha conversa que eu tiña pendiente, tiñate sempre marcado, algunha falamos Si alguna falamos por de Instagram. vir e tal, porque que ademais tienes unha persona con conexión con xente que xa pasou por aquí, pola Canle. Supoño que con algunha, sí. Porque tes conexión co Gran Atún Blanco, Sí. por exemplo, que toca te acompaña en moitos concertos. Certo. E tes tamén conexión, se non me equivoco, se non me tiro o triple, Sí. pero diría que tamén cun produtor de aquí da con Iago, Coruña, supoño, ¿no? con Iago, Blanco. que tamén, por certo, dixen 3 conversas, cuarta, porque con Iago gravei no seu estudio. Ah, que boa. Con Iago un rol. gravei 2 conversas, unha por videochamada e unha segunda que fun ali tamén. É verdade, 4 conversas xa cara a cara, segunda aquí na casa. Entón, claro, tices conexión con eles. Nas 2 conversas saliu o teu nome, con eles fora de conversa saliu o teu... Espero que ven. Non vou dicir nada. Era como que tiñas que vir, joder, me fai ilusión. Aparte, A mí tamén, ti me dixeches, foches ti quen dixeches, joder, molaríame ir a túa casa. casa. Xa non lembro cando foi, porque penso que a primeira vez que nos vimos foi fai como 2 anos, non? No Rock and Roll, no sí. Previa dos Rock and Rolleiros, que fixemos aí nunha praza de Santa Cruz, que non sei como se chama. Sí, na praza de Santa Cruz. E logo estivemos a falar, e unha cousa logo outra, e hoxe estamos aquí, tomando Jägermeister falando. E máis falando, e me dá que contigo se pode falar moito e moi ben de música. Moito pode ser, moi ben non sei. Bueno, ao meu nivel. Porque eu aquí levo 3 anos facendo isto, 4 tempadas, eu non teño nin puñetera idea, pero bueno. O mellor podemos falar da vida tamén, un pouco. Eso vamos a falar da vida. O que ti queiras. De feito, vai unhas preguntas cara ao final que xa verás porque son importantes. Pero mira, pode ser, seguramente, que algún fan teu, xente que te coñeza, este vendo esta conversa e diga, vale, empezade a falar de cousas que xa sei quen é esta persona, pero pode ser que haxe outra moita xente
que non sepa quen é Brian De Palma. Mal feito porque vou dicir por primeira vez antes de acabar a conversa, na descripción do vídeo van a estar os enlaces ás túas redes, ao teu Spotify, para que a xente escoite, porque ten xa 2 EPs publicados, ten cancións, ten outros singles, ten cousiñas aí feitas, o sea que ide a escoitar a súa música, pero antes de que vayan a escoitar, que queden aquí na conversa, lógicamente, quen é, esta é a pregunta que máis odio do mundo facer. Quen é Brian De Palma? É o que máis odio responder, porque non é fácil, Digamos que o proxecto naceu, eu estudiei un pouquiño, non vou mentir, estudiei un pouquiño batería na Escola de Música de Monte Alto, co gran Miguel Cabana, e logo, pois, de hobby, tocaba bastante a batería, e a guitarra un pouco na casa, non? E logo, ca pandemia, cambiou todo o mundo, polo menos o meu mundo, supoño que de moitos tamén, tiña moitas horas na casa, estaba ca guitarra tocando, e dixen, tío, es que xa non podo tocar a batería, os grupos que tiña caeron abaixo, un era Black Coffee, que era un grupo de punk rock que gustaba moito, outro era Macón, un grupo de reggae funk brasileño e tal, e foi como, es que non podo depender da xente, se quero facer algo, teño que facer. Entón, empecé a tocar, a cantar, a compoñer, e só diante dun espello dicindo, como me vou chamar? E sai o tema de Brian De Palma, que é un pouco o meu alter ego, ao final, a miña música son historias que me han pasado, non son historias reais da miña vida, pois fai anos, a corto, largo, medio plazo, non? Tamén algunhas que creo que falan un pouco da miñas vivencias, basicamente, non? E o de Brian De Palma, eu chamome Brais Piñeiro, un pouco por iso. Nos teño amigos de surfing que quedamos todos os anos no Palmar, en Cádiz, e ali facíamos o fin de ano ali, non? Entón, un bo amigo meu díxome, estamos no Palmar, e dixo de broma, De Palma, tócate un tema, De Palma. E foi como, o De Palma sona de puta madre, non? Quedou aí. E o de Brian foi porque a raíz só fixen 2 viaxes a Latinoamérica, estive en Nicaragua e en Perú. Pero nos 2 viaxes dicía a xente, como te chamas, Brais? E a xente, Brian, e foi como, hostia, Brian De Palma, ninguén me recorda o nome de Brais, o de Brian é máis que coñecido no mundo, en xeral, non? No primeiro, en xeral. El logo, Brian De Palma, é un dos directores de cines moi coñecidos, Scarface, bueno, moitas películas fixo, non? É que, joder, o de quen é e o do nome, sí. Esas cousas que odio preguntar, porque, sobre todo, cando veñen proxectos que xa pues, levan algunhas entrevistas, ou xa levades un tempo, e máis menos, sexa en entrevistas, ou sexa de fans ou xente que te comece a seguir, fais esa pregunta moito, pero claro, moitas veces pasan cosas como esta, porque é curioso, eu de feito imaginaba, na miña ignorancia, que viña polo director ou que tiña que ver director de cine, xa. Que tiña que ver algo máis por el que non... Pois unha levou a outra e logo foi, hostia, que é o director de cine, non? Tamén, o mellor é o subconsciente tamén, que dixo, tío, Brian De Palma sona ben, por que? Porque é o director de cine. É que, joder, non sei. Facerno, o sea, todo o mundo coincide o mismo, con xente que falo aquí en conversas ou falo desto fora de directo, oye, pero por que o teu nome? E todos din que casi o máis complicado moitas veces non é compoñer, non é gravar, non é actuar en directo, senón que identidade vou a ter, porque claro, ao final ti podes cambiar lógicamente, agora mañán dis, pois, doulle un rebranding ao proxecto, cambio o nome e xa está. Pero claro, o teu nome que dixes realmente é o que se vai a coñecer e vai estar nos carteles e todo o mundo te vai a buscar por ese nome. Eu penso que sí, podes facer un rebranding, pero eu levo pouco tempo co proxecto, ao final levo 3 anos con isto, entón non ten moito sentido cambiar de nome. Poderme gustar máis ou menos a día de hoxe, que en realidad gústame, pero non podo. E o logo igual, o logo fixomo Xan, que é un bo amigo meu, el traballou en Badba moitos anos, agora está traballando en Pulambir, fixomo logo e a verdade é que é unha derivación de un logo de outro amigo meu, que é o meu tatuador, que é Marino Ramírez. Fixo uns parches moi guais, do parche dixenlle, tío, gústame a idea, queres facermo logo? Dixome, ando a tope, tal, non sei que, importache que o meu amigo Xan o fa, non, fai o que queira e tal, e fixome pois unha reinterpretación do logo inicial, a verdade que estou moi contento, bueno, con artistas. Comezas a ter a idea do proxecto, como dicen, pandemia, empezas aí a tocar na casa, dicías con moita razón, cambiouche a vida ou cambiouche a percepción de moitas cousas. A mí, por exemplo, a pandemia
o dixen aquí algunha que outra vez xa, Uh-huh. a min a pandemia fíxome amar a música en directo. Eu amaba a música en directo de Estopa e de 4 grupos máis que sonaban nos 40 e poucas cousas máis. Na pandemia dime conta de que existíades moitos proxectos, e non existías daquela, pero bueno, proxectos máis coñecidos, menos coñecidos, que molaban moito. Eu fíxeme moi fan de moitos artistas gracias aos directos de Instagram, que joder, en pandemia cantos Sí, foi unha artistas locura. deron gratis Sí, sí. a súa arte de hoxe, vou estar unha hora tocando aquí no Instagram tal, compartindo moitos vídeos en YouTube e demais, Uh-huh. e aí dixen, hostia, a música Era como algo que faltaba, ¿no? Nesa época, porque estaba prohibida. é que era como, joder, eu Non dicía, podías tocar na casa, non podías facer nada, estaba prohibido todo, é en que, realidade. é que eu foi dicir, vale, eu antes tiña concertos, aquí había moitas salas de concertos, estaba falando antes de fora de cámara da María Gras, de outras salas, e existían xa, e eu non lles facía caso, máis que para algún grupo un pouco que tal, pero non lles facía nin puñetero caso, non facía caso á gran escena que sempre hubo aquí en Coruña, que sempre tivemos grandes artistas, e en ese momento dixen, joder, por que tal? Eu cheguei aquí a este proxecto no que estás ti agora, Sí. gracias tamén á pandemia. O sea que, joder, mola, Pois mola. mira, pois está ben conectarnos por... Non foi tan malo como o mellor pinta, non? No meu caso pasoume de todo e o vexo como algo positivo, non? Miras atrás e dis, de puta madre, tío. Gracias a pandemia en parte, penso que gracias a pandemia a actitud, non a miña actitud, supoño, na vida, pois estou falando contigo hoxe, senón non estaríamos falando nunca, supoño, non? A ver, pues, no, porque ti estás relacionado co mundo do surf, o mundo do surf tampouco non ando moito. Igual nos víamos algunha noite por aí Sí. de festa por aquí por Coruña e igual coincidíamos falando, pero Igual era máis complicado. Claro, pandemia, ti estás tocando a tua casa, ti compós, estás diante do espello, empezas a tal. En que momento foi no que diste, vale, voulle a dar caña ao proxecto, teño nome, teño logo, pero como querías enfocar? O sea, sempre tiveches claro o que querías tocar, foi un pouco a forma de ir compoñendo, como foi o elexir un pouco o estilo? Xa, boa pregunta, non así moi ben, non sei que responder, A Jodida historia é eso, que... A ver, eu de rapaz gustaba moito rap, rapeaba, facía cousas, Sí. Rapeaba, facía cousas e demais, pero... Non sei, gustoume... O meu artista favorito chamase Dallas Green, que é un americano, que ten un... El ten unha historia un pouco parecida no nome, por iso tamén, antes por hilar ao final co nome, é que el chamase Dallas Green e o seu proxecto chamase City and Color. O sea, Ciudad y Color, Dallas Green, ¿no? É como, hostia, tú, non? Buscou as dúas tal. É o meu artista favorito, é un dios, para mí é a hostia ese tío, non? Entón, pois, a forma de... Pois, nas épocas estaba escoitando moito esa música, non me parece, ao final non me parece con nada, non? Oxalá, pero tipo de voz, toque increíble, non ten nada que ver, pero ao final quedaste con unha esencia, supoño, non? Entón dixe, me gustame o pop rock, gustame o folk, pero tamén teño influencias de rap, aunque quizáis non se vexan tanto na actualidade no proxecto, pero si tengo influencias tamén de artistas latinoamericanos que aquí no mejor non son moi coñecidos, como Cardelino, que fan un rap moderno, ou Relsby, gustame moito Relsby, gustame moito Cruz Cafuné. E logo o mellor non se ve, si, a veces nos directos é largo o concerto, se fan unha versión de Relsby, fan unha de Orixas, a de Mística, rapeo na de Mística, porque gustame moito Orixas de sempre tamén. Quedou esta historia, non sei, os seguintes singles que quero gravar, pois, escoitasteis un antes, e máis manteño o pop rock, este folk rock raro, non me vou dai, pero porque non me sae sair dai, non? Moita xente dime, tío, porque a medio plazo quero empezar cos loops, plan que está moi de moda, pero a vez porque me gusta, vexo Antón, que fai moitos loops, non? Con seu proxecto e tal, e como, tío, gusta o tema do loop, pode darme unhas bases, e podo chegar a sitios que non podo chegar agora, non? Entón, bueno, non sei. Ao final, tamén levas 2 anos, porque un pouco máis, non? Pero a primeira canción foi publicada no 2022, Sí. Como oficial, non? Porque sempre, cando digo a xente, hubo algún caso que se me enfadaron con esto, que digo, bueno, o vosso proxecto empezou tal ano, claro, porque cando está publicada a primeira canción, no, pero es que empezamos en el 2000 no sé qué, vale,
Sí, lógicamente, ¿no? Pero bueno, eu sempre considero un pouco esa primeira canción como o inicio oficial, ¿no? Porque ao final todo o que ti faz na casa está aí, deriva no que ti estás sendo agora, pero como ese punto, te levas 2 anos e si unha cousa que eu sempre defendo dos proxectos que estades eu creo que sempre mal chamados emerxentes, porque ao final que é emerxente? Emerxente é un debate moi ecléctico, ¿no? moi amplio como emerxente, como se chama proxectos emerxentes a xente que leva publicando música 20 anos e se está chamando un proxecto emerxente porque como mellor non ten esa percepción, entón, exacto. pues non me gusta a definición, senón eu sempre digo os proxectos que estades en pañales, Sí. os proxectos que estades nos primeiros anos de vida. Eu sempre digo como os bebés, os nenos, os proxectos os divido nesa forma. Tipo, por exemplo, como 2 anos, eu creo, no, que un pouco estás en pañales, dando os teus primeiros pasiños, estás aprendendo a camiñar, e eu te preguntaba un pouco o do estilo, pero ao final un pouco, oye, estás a tempo de cambiar. Ir encontrando, ahora dices, hostia, meter os loops, de repente meter unha cousiña máis, de repente igual querer ir en directo sempre, sí ou sí, con alguén máis, meter unha batería ou meter outra cousa, porque ao final claro, a ver, ao final o proxecto tamén nace como dicindo que falaba ao principio era tema de o teño que poder facer só. Eu intento viaxar un mes e medio, un mes o ano, e sempre levo a guitarra e o equipo de fotografía. Pero aparte de músico son fotógrafo, porque a música a día de hoxe, no meu caso, é imposible, non? E tamén traballo ya, bueno, fan moitas cousas, non? Pero entre elas, fotografía e música sempre viaxan comigo, non? É como, tío, collo a guitarra, viaxas, cantas por aí, coñeces a xente nova, xeras sinerxias de puta madre que incluso non teño un inglés da hostia, entón é unha forma de comunicarte ca xente, non? Empezas a tocar, outro non sei que, tal, e al final, despois dun Jagger, pois xa estás como, non, con gañas de tal. Pode ser que fai pouco ao tempo relativo, que estiveses fora tocando. O sea, que viaxases unha viaxe... A ver, fixen a última viaxe foi en xaneiro, febreiro do ano pasado, estive en Vietnam. Pero nesa viaxe non levei un guitarlele, pero non levei o equipo de estaba agora pensando que me sonaba de alguna historia de verte alguna cousa... Algo estiven tocando, pero máis por pasar o rato, non? Pero sí que un viaxe que teño na mente foi Perú, que foi o inicio do proxecto, foi xusto antes da pandemia, porque nesa xa estaba tocando, non tiña nome, non tiña tal, non tiña cual, estaba aí tocando, e fixe un viaxe a Perú de máis de 2 meses, para mellorar a miña fotografía, fixe un voluntariado fotográfico nos Andes, o primeiro día que cheguei a Lima, comprei unha guitarra e acompañoume todo o viaxe, non? Ese viaxe sí que foi moi... Fixe un par de cancións ali, 2 en galego, e fixen Lever Luxido e Morriña, as compuxen ali bueno, unha nos Andes e outra na Amazonía. E foi como a hostia, non? Entón, ao final, necesito que a música me acompañe, e a batería é moi difícil que toques só Eres Miguel Cabana ou Nicola Yuta, non podes... É que o da batería, joder, só, ¿no? Eu sempre falo con bandas de por aquí, o xente que coñezo que está nunha banda e tal, e van a tocar, e claro, sempre o problema é cando vas tocar fora, incluso xa falamos de ir Coruña a Vigo, mismamente, xa non percorrerte kilómetros a Perú. É porque a guitarra a levas máis ou menos no coche, poden ir... Tipo así, un grupo, 4 personas nun coche con 4 guitarras. Claro. Non pasa nada. Ahora, meter unha batería... Claro, que ao final a produción é jodida, tío, porque unha era esa, non? A principal, por que me move o proxecto, non? Tocar en sitios novos, coñecer xente nova e tal, pero outra tamén é os billetes. Se vas só, pois todo xa máis rentable. Se vais 2 personas, que con Antón é o proxecto máis, creo que máis bonito, máis redondo, como mellor funciona, non? Con el. A miña guitarra máis íntimo, máis de outra forma, non? Pero creo que con el queda moi bonito. Entón, é moi rentable, porque ao final vai todos nun coche e os gastos levanse ben. Pero falas de Vigo, para un coruñés é máis barato ir a Asturias, León, Ponferrada, Cantabria, bla, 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 e chegar case a País Vasco que ir a Vigo a tocar. Mira, é unha historia, vou xa máis. Isto, non o dixen ao principio, a veces o digo, vamos a falar de música, pero vamos a falar de outras cousas tamén, porque a min o que me mola é facer conversas nas que se coñeza o proxecto. Queres un pouco máis? Por favor. Pouco. Pero este del tirón eu xa non. Non, este xa é suavecito, A mí me gusta falar do proxecto e que se coñece tamén un pouco
non sei se a parte máis humana, pero tamén cousas que podan surgir. Sí, Entón, é un tipo de conversa que eu quería vivir contigo, sabes? Porque non é a típica conversa que falas nun programa de radio. é que agora acabas de comentar unha cousa que eu vou experimentar nas miñas carnes esta próxima semana, o sea, Sí, este sábado, sí. pero non o sábado próximo de cando se publique isto, senón o sábado de fai tempo de cando se publique, porque o tempo é así, non? O tempo é sábado este sábado. Porque vou ir a Chantada a un festival o Castañazo Rock Sí. o venres. Entón xa é gasto de ir a Chantada, pois parte da autopista que vou pillar ata Santiago, de Santiago tal, bueno, xa é un gasto que se pilla autopista. O sábado vou ir a Radio Galega, xente, xa vos poñerei o enlace nas redes, a gravar unha entrevista en directo que me van a facer a min. Tócate os cojones que me van a facer a min unha entrevista, o sea, eu que sei, pois, cousas que pasan. Estiven calculando, claro, eu, lógicamente, justamente hoxe, o día que estamos grabando isto, me dixeron, oye, que queremos tal, e dixen, hostia, estou enchantada, mierda, non podo perder a oportunidade, o sea, teño que ir a Santiago, a San Marcos, a gravar eso sí. Estive facendo o cálculo do gasto e ir daqui a Chantada a Santiago outra vez a Chantada para o segundo día do festival e volver o domingo, me vou casi nos 40 e pico euros claro. de peaje, máis Gasolina, gasolina máis queres dormir, máis que queres comer algo. E é como, non pode ser que eu este en Coruña, vaya a Chantada, de Chantada a Santiago, que está todo relativamente cerca, e me saian... A ver, non sei como o panorama nacional, pero desde logo en Galicia é unha historia, Porque mesmo a Madrid gasta gasolina. Tes o peaje do túnel este, como se do Guadarrama, ou non? Sí. E xa chegas a Madrid, tes o del... Es que non tes nada, Madrid. É que, joder... Logo Madrid tes o 2 euros e pico e logo pon. Mira, temos aquí detrás que se ve aquí un poquinho o libro Galicia Musicalidade do grandísimo Noel Turbulencias, e nel se fala do telón de grelos, un pouco o porqué non pode salir a música en galego ou a música de Galicia tanto para fora. E unhas cousas que teño claro tamén é o tema gasto, porque ao final agora como vas ti a Madrid? Ahora falamos, incluso só Madrid é gasto en gasolina, o pouco peaje que podes pillar aquí xa é gasto, incluso moverte aquí, que dicías, é unha mierda, non? A poucas oportunidades que podes ter. Se queres te conto unha historia de Madrid, porque igual, eu sempre viaxo a Madrid porque teño amigos e acólleme as súas casas, entón é a primeira parte. O máis importante, o aloxamento, non? Ao final, o coche meu, porque eu teño que levar as cousas. Entón, intento facer sempre 2 concertos para que salga rentable, un en Caché e outro nunha sala ou donde poida, non? E sempre onde vou a Caché fun 2 veces que é a Tavernier de Madrid, que o dono é un dos socios da Coruña, Antón Sáez, que a verdade que me trata moi ben sempre que vou, é increíble. O sitio é precioso, Gran Vía, non sei que, unha azotea increíble, tocas. Vale, ese finde toquei tamén na sala Búho Real, que é como a hostia. Era o primeiro ano do proxecto, tal, non sei que, e foi a hostia. Pero a Búho Real xa non sei se non volverei porque non sou bon músico, porque non lle gusta o meu proxecto, que pode ser, pero tamén tive unhas conversas vía mail con eles, porque eu dixenlles, cando fun a tocar a primeira vez, a segunda, dixen, que tenemos a volver a tocar, para min a sala mellor de todo Madrid, porque é pequena, a podo abarcar e tal, non sei que, tal. E dixenlle, estou aberto ás fechas que teñades libres, pero tamén estou falando con outro sitio, non para tocar, en plan, para cuadrar, porque son da Coruña. E dixen, non contraprogramamos. E non entendía esa palabra. O que significa iso é que a programación de Búho Real no 90% de xente de Madrid, ou xente que fai unha fecha que xa ten volumen de traballo, que é músico profesional, que non me considero músico profesional, eu non podo vivir da música. Entón, está dedicado un pouco máis a esa xente. Entón, é difícil que te digan que non, porque non podes facer máis dunha fecha, cando non vais perder nada ou gañar nada. A sala esa non sei como explicarlo, sabes? Foi un pouco, vale, xa nunca máis puden volver a tocar. É que máis risco para ti que pasar. Joder, a xente todo que coñece de Madrid, ou ás veces que eu fun a Madrid, unha das cousas que a mí me maravilla, das poucas que Madrid non é unha cidade que me mole moito, pero unhas cousas que envidio e me mola é a gran cantidade de salas e a gran cantidade de xente que acude ali ás salas e a cantidade de músicos que van a ver outros músicos, porque iso me flipa o que eu coñezo un pouco de
actúa tal grupo e os músicos van a ver ese grupo, van a disfrutar ou a aprender ou a estudiar outras formas de tocar. E joder, sei de xente que vai a Madrid, por exemplo, outro amigo da Canle, moi bo amigo da Canle, Valentín Dacobo, un músico de Pontevedra, e el sempre que vai alá, sempre ten tamén dúas datas ou dúas cousiñas, porque ao final Madrid é amplio de carallo como para que haxe un problema de que ti toques en Gran Vía o xoves e o venres aparte conceptos diferentes, unha azotea cun perfil de xente moi concreto e outro que non aburre. En este caso, digo, o meu caso personal que pasoume, non? E logo, pois, non sei, é difícil. Fui fai pouco a 100%, outra sala de Madrid tamén. La verdad é que trataronme moi ben, pero, tío, era entrada gratuita, toquei para 15 personas, tío, ou 18. Íbase a cancelar, Antón, dime, tío. Nada. Falamos co tipo, non, para cancelar, tal. Empezou a entrar algo de xente e tocamos por eso. 18, 15, 22, non sei. Pero moi pouca xente, como, é difícil, aprendes, pero é difícil. É difícil o tema salas en xeral, non? Porque aquí falamos de que temos en Coruña hai unhas cuantas salas e demais, pero é complicado o tema salas e é unha cousa que non sei que opinarás ti. Quizás xa das preguntas máis polémicas que podo facer, porque cando se fala un pouco da sala, non se di que a sala me cobra tanto, un pouco falamos este tema, non? A sala me cobra, ou a sala me exige, ou a sala me tal. Claro, ao final as salas non deixan de ser negocios privados, non? Que tamén buscan un pouco a súa rentabilidade, pero claro, tamén é complicado, non? Que se ti non tes un sitio onde tocar, un sitio onde mellorar, un sitio onde a xente te poida ver en directo, como carallo vas a poder optar a tocar en salas máis grandes, non? Un pouco esa pescadilla que se mora a cosa de é jodido, se entende que as salas pidan as súas cousas porque ten que pagar o alquiler, porque é un negocio, por as razóns pero claro, que as vexo ben tamén. Pero tamén é como para traballar, non? Cando se di oferta de traballo, 4 anos de experiencia. Sí, autónomo, tan alta de autónomo. Pero se non me das se non podo traballar de informático, como me pides experiencia? É un pouco non, non tes un de tocar? Claro. É difícil, é difícil. Outra contactoume por Instagram unha sala de Madrid, que contento, tal. E dime tal, e falamos, e dime, sí, a sala é gratis, alquilar, que venta. Os primeiros 150 euros son para o técnico, que, joder, de puta cobra de puta madre os técnicos. Carallo. E tes que poñer a entrada é para ti, as consumicións para nós. En plan, xa empezo con menos 300 euros, a gasolina, os peajes, a dormir, tocar, e un por encima, xa teño a... Porque eu son, joder, mellor na Coruña a xente pode me coñecer máis ou menos, na Coruña... Sí, fora non dices que é complicado. No, claro. É como, non ten sentido, sabes? En plan, que vou meter... Se na outra sala entraron 25 personas, que teóricamente iba a levar xente a propia sala, non é tal, ao final polo que fora non foi a xente, é como, tío, é que... Como se empezan menos 300 euros? O das salas, aquí na Coruña, eu creo que en xeral todas son máis ou menos correctas, precio máis ou menos ben. Sei que en Santiago xa hai algunha que se está un pouco columpiando cos precios, a raíz do peche da Malatesta e demais, pois está un pouco aí. En Vigo está jodido o tema salas, en Vigo posiblemente creo que das cidades grandes de Galicia máis complicadas. Sí, penso que sí. Pero se te vas ahora a Madrid, Barcelona, Valencia, ou sei que, por exemplo, Granada, como funciona, de... se queres poñer merchan, hai que pagar moito máis. Ah, sí? En moitas salas agora, se queres vender merchan, ou lle das un porcentaje do merchan á sala, ou pagas unha cantidade fija por poñerte ali. Es que tamén penso que hai o problema ese desde a pandemia, non? Que le van arrastrando as salas, os alquileres, as nóminas, o bla bla bla, o todo durante tanto tempo, que ahora non saben por onde tirar. Están tirando os pequenos ou medianos, porque os grandes non lle afecta a ningún grande en ningún sector, quero dicir. No, pero porque os grandes ahora mismo agora están volvendo un pouco a zonas, a sitios máis pequenos, tipo Xoel na Capitol. Xa, pero Xoel vai claro, pero me refiro, están volvendo un pouco a ese pequeno que tamén é un pouco un reclamo para outros conceptos, porque ao final Xoel López, que son moi de Xoel, pero Xoel agora enche dúas Capitol, se mañán vai ao Coliseum, é ten difícil que Xoel enche o Coliseum, non? Pero se ti enches dúas Capitol, enches dúas Rivieras, que tampouco é unha sala extremadamente grande, para o público é como, buah, se encheu esa, se vai ao Coliseo,
teño que tal porque vou quedar sen velo. Pero claro, as salas ao final dependen tamén de xente como a ti, de xente como Antón, Sí. de esas bandas e pasa que é jodido. Supoño que sí, pero é moi difícil. Os programadores, pois, cada un supoño que terá o seu gusto, fará os seus números e dirá, pois, este é máis fácil que me dé máis rentabilidade que este outro. Supoño que é un mundo que non só é tocar, veña, non? É moi complicado. Hai moitas máis cosas detrás. Unha vez que estás un poquinho por isto no máis abaixo, digo. Vendo un poquinho todo é como, é complicado. Por iso penso que diversificarme, o sea, non é unha excusa, pero en parte tamén é unha excusa a mí mismo, non? En plan, considero que tengo un proxecto auténtico, pero non he inventado nada, nin considere que teño unha voz espectacular, nin que toca a guitarra da hostia, nin que componga, nin que sexa Sabina compoñendo, non? Pero creo que teño o mínimo que me pode dar algo. Mais a fotografía, penso mesmo deso, pois agora teño a sorte tamén de facer cousiñas con Jagger, traballando de asistente, de team manager en Galicia de Jagger. Entón, bueno, vai me dando unha estabilidade, non? Pero desde logo, ter solo unha, e se fora moi bueno, tipo o caso de Íñigo Quintero, non sei se é bueno ou malo, digo o que é. Sí. É como, non sei se é moi sano, sabes? Que en plan, ni un hostia na boca de teño traballo, teño non sei que, te quedas en nada, nen outro, de en plan, vas a encher un estadio que non has tocado nunca na vida e vas a tocar para 30.000, 20.000, non sei, non? Ti dicías agora, non son moi bo, non teño a mellor voz ou tal, e é unha cosa que a min jodeme moitísimo cando se fala. Lóxicamente, hai voces que son icónicas, sí. Escoitas, non vou dicir nomes, pero escoitas xente de aquí ou xente de internacional ou tal, e ti, o sea, cántame como quieras que me caso contigo. O sea, hazme lo que quieras, sí. Sabes? Pero eu, por exemplo, joder, dicía, eu teño aquí tatuado o logo de Estopa. Estopa posiblemente, digamos que non son os mellores cantantes, ningún dos dous, nin David nin Joso que canta. Sabina non é a mellor voz do mundo. Non é ser ter unha boa voz. Eu a ti, cando te vin, eu vinte nas zonas. En febreiro do ano pasado, cando foi con Capital. Non sabía, non te vin. Eu estive ali, un pouco de escondidillo. Despois iban a acercar, entre unha cousa outra, non me acerquei. Eu estive en ese día. Hostia, foi un día moi bonito ese, E eu ali... A mí, telonero Capital. Eu de ti vin unha cousa que eu sempre vou a defender da xente. Non fai falta que teñas a mellor voz, senón se un... Como dicilo? Un cara dura no escenario. A ver, eu vivo como un cara dura, Tiño 37 anos, vivo como un cara dura. Quero dicir, respeto a xente, pero a vez... Claro, pero, oye, eu sei, ti sabes que, como decías agora, non teño a mellor voz. Posiblemente non sexa a mellor voz do universo. E fago que te acordes tocando, pero bueno, subes ao escenario e diste, mira, estas son as miñas cancións, estes son eu. Pim pam pa adiante e cantaches igual e dixen. Ese día sí que foi cando dixen de verdad. Que bueno. Ese día foi que me cambiou a tu percepción e despois tamén me fijei en Antón, ¿no? Pero, dicir, joder, efecto falei con Iago. Pues moitas gracias. Dese día acerquime a Iago e tal, díxome un pouco o mismo. Díxome, joder, que o pavo é un puto cara dura. O sea, non sei, non foi exactamente esas palabras, pero sí de... Ao tipo, ves o que fai? Pois eso é cando me chega a gravar. Ao tipo chega ali e di, son un puto mierdas, pero mira, son este mierdas, e pa diante. E iso está guapo tamén. Sí, a mí me gusta, eu penso que o proxecto este non pode ser de outra forma. Como foi a primeira vez? O primeiro concerto? Porque, claro... Pero neste proxecto na miña vida. Neste proxecto. Neste proxecto. Por se ves que se o teu primeiro concerto da tua vida foi un desastre, contame esa experiencia. Non que fose un desastre, de feito foi increíble. O meu primeiro concerto foi con un grupo que tiñamos, eu estudio no Liceo. Estudiei con Alberto do Pico, que chamanlle Delpi, que é un dos mellores, bueno, dos meus mellores amigos, dos mellores bateros da cidade, non? Un moi tatuado que toca con todo o mundo, toca. El estaba no grupo, eu cantaba daquela, compoñía, tocaba a guitarra, a batera, o baixo, todo, non? Pero para ese concerto tocaron dous amigos máis do colexo, da nosa clase, non? E foi en primeiro de bachillerato. Fixemos por primeira vez no liceo, fixemos como un evento final de curso, donde os rapaces, os nenos das clases, facían o que mellor se lles daba. Pois danza, baile, outro era un bo diseñador, fixo os carteles de toda a historia, outro era produtor, quería ser produtor de neno, non facía, non? Pois cada un fixo tal. E nos tocamos. E tío, tocamos como para 500 personas, o pabellón do liceo
cheo hasta arriba. Eso sí, horrible, o fixo fatal, pero era como... Foi increíble. Hombre, joder, facer o primeiro concerto ante 500 Con 16 personas. anos. E ante 500 personas. 16 anos, fui como... Foi a hostia, ese foi o meu primeiro... E dixen, tío, da forma que sexa, eu quero seguir tocando toda a vida. Porque me senta ben... Cando tes unha etapa de merda, pois a guitarra cúrame. Antes era a batería, ahora non a toco habitualmente, entón é a guitarra que me salva un pouco, non? E con este proxecto? E con isto primeiro tamén toquei na casa, pero na casa literal, porque eu vivín 7 anos nunha casa vivín en Bastiagueiro. Cando baixas o Che Guevara, a man esquerda hai como... Ahora hai unha escola que se chama After Surf, e outra, está a bella escola, a escuela de Albertito. Están aí as escolas de surf. Eu vivía nun bajo, con jardín que había ali, facíamos as mellores festas da Coruña. Vivín 7 anos aí, pero estudiei INEF, logo nos quedamos na zona, non? O meu primeiro concerto foi aí, nun cumpleán, nun San Juan. Fixemos San Juan aí para 60 persoas, así, amigos, no xardín, tal, guitarra, nese estaba Antón xa, de feito xa me costaba tocar e cantar con micro, sabes, non... Porque estás acostumado a tocar ca guitarra acústica sen enchufar, na casa, cantas así, cantas alá, cantas... No? E logo fui como, estás de pé, erguido, tal, cantando, con micro aquí. Foi moi boa experiencia tamén a primeira con este proxecto. Joder, porque ao final esas como en todo na vida, non? As primeiras veces marcan e claro, si é un desastre a veces pode ser o contrario, non? Porque ti sabes perfectamente, non? Que a primeira vez pode ser un desastre, pero hai que practicar, hai que tal. Pero cando son esta experiencia, non? Que xogas na casa, pero xogas ben, xogas aceptablemente ben, dixémolo, non? É como dicir, pois, oye, pois sí, pa diante, non? Vou a isto. Sí, foi así. Non sei. Ahora co proxecto este sí que levou pouco tempo, pero son, digamos que o amo dos chiringuitos. o me perfil é moi chiringuito porque a xente non me coñece, entón, pois faz unha xira de 40 concertos en verán, e vais a cachea, pois moitos chiringuitos, moito tal... Que non está nada mal. A min é un formato que a xente me trata moi ben, porque moitos donos os coñezo de outras cosas da vida, invitan a comer de puta madre, pasas unha tarde de puta madre, os chiringuitos están ubicados en sitios preciosos, diante do mar, ou nun bosque, ou non sei que, coñeces a xente, é unha forma bonita. Que pasa? Que se me gustaría dar un poquinho, o que estou intentando facer este ano é o seguinte, que penso, non sei, é a miña idea, pero penso que o seguinte paso é como de estas salas que hai en Galicia ou no norte de España que traballan con taquilla inversa. Onde ti falas con eles e dinte, tío, pois non cobras por estar aquí de primeiras, hai técnico, temos todo o equipo, levas a guitarra, te enchufas, tocas, pois ves da Coruña, pois mira, tes 50 euros para gasolina, ademais, ou para alojamiento, o que queiras, algo de comer, e logo a xente, o que dé a xente, non? Entón, é como salas de puta madre, bonitas, que han pasado xente o antesala de proxectos potentes de outra xente, e o que intento aspirar este ano, este outono e inverno, e o inverno e outono do ano que ven, non? Un pouco intentar entrar no circuito un pouco de humilde de taquillas inversas, que é un pouco eso, non? Circuito humilde, pero, por exemplo, aquí na Coruña temos o Tío Vídeo, sí. O Tío Vídeo que fai moito taquilla inversa, xoga moito nese mundo, porque eu sei que, algunas falando con colegas, din como que de taquilla inversa, non que unha vergüenza, pero como... Xo, sí. Aquí, no Tío Vídeo, tocou la moda. Antes de ser la moda, o sea, era la moda, pero non eran nin unha sexta parte, nin unha décima parte do que son agora. A moda... E tocaron a taquilla inversa. Vale, unha ou dúas veces tocaron a taquilla inversa no puto Tío Vídeo. Claro, entón, a pregunta tamén que se ten que facer a xente, eu toquei moito na calle tamén. Honestamente, entre ti máis eu, non o fago na Coruña, porque a Coruña é unha cidade moi clasista, entón, ou penso no meu punto de vista, entón, tocar na calle non é contraproducente para o meu proxecto, non? Pero se vas a Santiago, Lugo, me da igual, ou o resto do mundo, está guai. É curioso, porque xustamente hoxe estaba eu nava en Twitter e tal, eu son moi de outro artista que me mola moito, Ander Suárez.
Tú xa verás que eu son moito de Luis Fercán, Andrés Suárez. Son artistas de guitarra, cantautores. A min é un rollo que me flipa moito. Vale. E, por exemplo, de Andrés Suárez escribíanlle unha mensaxe, dicíanlle unha chica de joder, me gusta verte agora que estás enchendo sitios, que estás indo a festivais, que tal, porque eu víache no metro en Madrid e me parecías un tipo de puta madre. Mais alá de mellor, peor, tal. Madrid é un sitio, agora moito peor, non, tamén nese aspecto, pero Madrid sempre foi unha cidade, das grandes cidades, de a xente tocando no metro, a xente tocando en Gran Vía, a xente tocando en non sei cantas calles, e se veía como, joder, que guai, mira que talento hai aquí, e aquí sí que é verdade que ti vas porque ahora xa é moi complicado que a xente está, porque tocan e xa chaman a policía, que é unha cosa loquísima, pero escuchando Elefantes é un perfil así un pouco diferente, ¿no? Que está como un par de pasos. Son moi de tocar na calle. Tocan na calle. Siguen tocando agora na calle. Como tocan na calle, na Coruña e tal. De feito, escuchando Elefantes, o ano son os máis punkis. O ano pasado os vin no Caudal Fest, abrindo o Caudal Fest, e 2 días despois, ou 3 días despois, caminando por aquí, por as calles de Coruña, estaban tocando na zona marina, e foi como... É moi curioso. Que estabades tocando no puto Caudal Fest, eles en entrevistas admiran o que tocan na calle, e a min, sinceramente, non o vexo para nada malo. Claro, vexo a música dentro do punto de vista, claro, non? Pero, joder, Leria, por exemplo, unha das bandas que me molan ahora mesmo aquí da Coruña, empezaron tocando tamén na calle. E non pasa nada. Es que eu penso que é donde a gran parte da xente empeza. É que ao final... Ou na casa, entre amigos, de amigos a cumpleanos, unha reunión de 20 amigos, e logo vas a tocar na calle. É que como sabes ti, realmente, como sabes un proxecto? Porque despois si pode haber casos como o de Íñigo Quintero, que apareceu un pouco da nada como que di, ou outros casos que, vale, teñen o seu traballo en salas ou tal, pero máis espontáneos. Sí. Espontáneos, vamos a poñer. Pero casos como o teu, que de repente pasas da batería a querer a guitarra ou tal, como podes mellorar? Se ti non tes acceso a poderte pagar un alquiler dunha sala, ou non, lóxicamente unha sala non che vai pagar 200 pavos, se ti non tes nada publicado non saben que carallo es. Como podes chegar a poder tocar se non tes a opción de tocar na calle? Claro. Claro. De que sexa na calle? A ver, outra parte, no mundo que vivimos tamén son as redes sociais, non? Pois empeces, pois un cable, pois como teu, ou un TikTok, ou un Instagram, ou un tal, e o mellor dali poden salir fechas, cousas, non? Tocar aquí, tocar alá, pero eu penso que ao final, quen leva as salas? É xente de 20 anos que ve TikTok, ou xente de 40, 50, 60 que levan todavía escoitando outro estilo de música, ou que sexan abertos de mente, non é malo o que digo é a realidade dos donos. Con 20 anos non és dono de nada, sabes? Non sei, non? Mira, acabas de nomear outra cousa. Xente, agora falemos un pouco máis do seu proxecto, da súa música e das súa cousa, non vos preocupedes. Pero que acabas de tocar outro tema que está sendo moi recurrente nas últimas conversas, porque están pasando casos de xente que está abandonando a música por isto que che vou a preguntar, que tema redes sociales. Ajá. Porque claro, agora parece que é unha cousa que a mí me jode moitísimo. Eu vivo nunha contradición nisto que vou dicir, porque a mí me mola ver que os músicos creades contido, me ensinades cousas, me ensinades como gravades, me ensinades cando viaxades a unha cidade, me ensinades cousas, me mola, porque vos podo coñecer un pouco máis e podo saber como sodes ou que imaxe queredes dar, que tamén é un debate, tamén xa... É un debate, sí. Un debate que non vamos a entrar nese, pero esa como obligación que hai agora de crear contido en redes, de que ti agora, por exemplo, falamos de escuchando Elefantes no Caudal ou tal, ti agora, por exemplo, falas co Caudal Fest, co Son do Camiño, co tal. O primeiro que ven son os oyentes que teño en Spotify e as redes sociais. Entón, pero tedes ten oyentes en Spotify, fora. En as redes sociais tedes 2.000 seguidores. E parece que tedes que estás obligados a crear con eles máis que se falábamos desto. E eu, oye, se ti te apetece crear, porque hai xente que ya mola crear contido, eu, por exemplo, Hidden, tamén unha grandísima amiga da Canle, que está aquí tamén, xustamente, ai, es que son incapaz de sinalar, sempre me lío. É porque como posto, non? Como si, como mirando. Ela mola moito crear TikTok, se fai moitas cousas, se fai contido e tal, lle encanta. Hai outra xente que igual non vos mola ou non lle mola facelo. Pero parece que agora, como non estes todos os días subindo un reel, facendo un baile,
facendo cousas como que non existes, Sí, é unha mierda. Claro, penso que é un pouco o problema que temos todos mental, ¿no? O sea, mental de literal, que é o tema de crear contenido todo o rato. Se subo unha publicación, por exemplo, na parte de fotografía, teño unha conta de fotografía solo, e como subo unha foto que considero que é boa, 50 likes, subo outra que é un pouco tal, pero que non sei que, pero que é un pouco máis non sei que, 200 likes, é como que tampouco teño unha conta increíble, ¿no? Pero digo, eso baremo, ¿no? É como xa non me afecta, pero en algún momento chegou a afectar, incluso, ¿no? En xeral, en todo, tío. É como, joder, tío, non pode ser que sexa mellor ou peor por o que diga a xente que nin siquiera son críticos. Que se toda a xente foran críticos de fotografía, dis, fuá, tío, ou de música, fuá, tío, que putada, porque son críticos todos de fotografía ou de música, e, tío, son todos uns putos crack, ten 200 discos, tocan 8 instrumentos, e dime toda esta merda, e digo, non sei o que hai. A mí pásame que a calde... Non é o caso, non? A mí que a calde pásame que, claro, as miñas cifras están aí, non son unha calde moi humilde. Casualmente unha cousa que a mí me flipa, porque hai xente que me di, te coñezo, e pois ves os números e a veces son pues, conversas de pouca xente, que me ve pues, moi pouca xente. E un día dicime un colega, claro, que tío que tens que facer é dunha conversa sacar 30 clips e publicar pola mañán en TikTok, e despois pola tarde, mañán non sei que, facer non sei canto e tal e cual. E eu digolle, tío, eu agora sempre o fixen, pero agora xa despois de 3 anos o fago porque me apetece. Porque quero falar con vos, porque vos quero coñecer, porque quero darvos a coñecer. Eu non quero que isto, que non me está dando cartos, Se fago enfermar. sexa unha obligación. Eu fago a conversa, agora estou contigo. Levamos agora mismo 45 minutiños. Hostia, pasou rapidísimo, Hostia, tú. Levamos 45. Queda, pues, un rato. Un ratiño máis. Eu acabo a conversa, neste caso, pues falaremos un poquinho máis ao acabar a conversa, ou non, igual te marchas, sí, no. Pero ou cando se gravo por videochamada tamén quedo falando un pouco. Eu estou 1, 2 horas, 3 horas entre gravar e falar cos artistas ou tal. A min, cando acabo, o que fago é procesar o vídeo para telo listo, ver se está todo perfecto e tal. Depois quero verme unha serie, quero desconectar. O día seguinte teño que traballar, eu teño un traballo, claro. como a tes un traballo que o que nos dá de comer. Eu, se teño que poñerme a procesar, porque a veces subo vídeos e subo trociños para Instagram e tal, pero teño que buscar o clip exacto, e cuadrar que a imaxe sexa perfecta, e que despois un efecto de non sei... Pero o peor de todo non é iso, que penso o mesmo que é que tes que justificar por que non fais iso. Que é o peor de todo. O sea, o peor non é que ti sepas que xa eso non o queres facer. Sino que por encima os amigos de boa onda ou a xente ou alguén que traballa na radio, o mellor te pregunta, non? Cando vayas a Radio Galego, que sexe, como por que teño que justificar isto cando nin siquiera é algo que quero facer? Cando ademais vamos a máis, porque... Pero es que así vas a crecer, o mellor tal, o mellor... Ou non creces. E o mellor crezo, son a hostia, veñen o rolling, e son uns gilipollas, e non quero falar con él, que non sei, no, tío, por poñer no caso. E ademais, é como... Agora falemos da tua música, dos planes de futuro, de canción, non? Pero non hai unha fórmula exacta para crecer nada. Eu, mira, durante fai uns meses, empecé unha sección en TikTok que teño un montón de vídeos gravados e dixen, paso de subilo, que era recomendar unha canción diaria. Eu collé e dicía, hoxe recomendo esta canción de Estopa porque tal, hoxe recomendo esta canción de Leria porque tal, e poñía, falaba eu 2 segundos e poñía 30 segundos da canción. O puxen. Eu desistín do puto algoritmo de TikTok, porque eu, por exemplo, puxen unha canción de Leria, que son posiblemente as menos coñecidas que fixen nesa sección, tivo pois, que sei, 1200 reproduccións, que son poucas, pero son 1200. Sí. Puxen un día unha canción de Estopa, 80 reproduccións. Puxen outro día unha canción de Los Chicos del Maíz, 200 reproduccións. Puxen outra que tal, 800. Eu estaba dicindo, joder, a mí non me importan os números, pero gravar o pouco que edito é tempo. Eu dicía, se eu isto fago por placer, que non... Hombre, se un mañan me chama a Radio Galega, non só con entrevista, me dá un programa da hostia, o sea, me molaría. Agora estou colaborando con Mundo Sonoro, xa aí por aí gaño un pouquinho, claro, tal. Vale, guai. Pero non é non quero, non estou buscando vivir desto exclusivamente porque sei que é moito máis jodido. É traballo, tío. Se eu teño que facer para a radio ou para a tele, xa piden uns estándares que tal. Eu fago por placer. Por que teño que estar dedicando máis tempo do que xa dedico a isto? Para que despois igual, eu estou 5 horas ao día facendo vídeos, editando,
para que, en o vosso caso, facer clips de concertos, facer non sei que, o que diste cas fotos, subir. E despois a xente te matas a editar, a facer, e provoca que no teu caso, como estás falando agora, que sabes que hai que ir con calma, tes esa mentalidade de sabes que igual non é o mellor, vas currando, vas tentando agora dar ese pasiño ás salas que comentabas, pero se ti agora te posas a crear contido en redes, e os teus números, incluso mellor, non é que se manteñan, senón que baixa, vaiche provocar, ou nos vai provocar ese agobio de dicir, pois igual é que son un mierdas, e non ten nada que ver. Claro, en principio non ten que ver, en principio non, supoño que non. Tamén o que, por exemplo, o Instagram é un canle increíble para contactar co perfil que eu me movo. Quero dicir, pois eu escribo a 100 garitos no primavera-verán, contéstame moita xente, un dime que sí, outros que non, a gran maioría dime, ou un porcentaje moi alto dime que sí. O sea, falamos de que, por exemplo, Instagram versus emails. Tamén os emails van a festivales ou salas medio importantes ou tal. De 100, contéstame 2 e todos non. E no Instagram, que é máis humilde, máis tal, escribo 100, contéstame 80, 90, e dos 90, 50, dime que sí. E como, tío, é unha canle de puta madre para entrar, e falar, e escribir, Eso sí, eso sí. Escoita a miña música, encáixate. Non fago moitas versións. É o que fago, é a miña música, pode tocar 2 versións, pero non é o que quero facer, senón non vou, non pasa nada, non? Boa, temas versións tamén é un... Fuau, tío. É un... De eso nunca falo en directo. É un melón que tampouco me quero meter eu aí... Falo moi en petit comité sempre, porque é algo que, bueno, cada un que se busca a vida como queira. É un melón que... Bueno, outro día... Outro día abriremos ese melón. De feito, me molaría abrilo, personalmente eu, que eu teño dito alguna cousa, pero bueno, non... Oxe, xente, non vamos a estar en polémica. Vamos a falar da tua música. Veña. Porque, como dicía ao principio, ti tes publicadas xa unhas cuantas cancións, tes moita música túa, ti cando cantas, colles a túa música, pos as túas cancións, tes publicados 2 EPs, se non me equivoco, 2022 e 2023. Non chegou a preguntar por o proceso de creación, porque esa é a pregunta que máis odio e a que nunca quero facer, porque preguntar proceso de composición me parece unha gilipollez, porque igual unha canción, como dicías, estás en Perú e a compós en 2 segundos, e outra canción igual tardas 4 meses en compoñela o que sexa. Tal cual. Pero falemos do futuro. Non falemos están esas cancións. Esas cancións están aí, a xente ten que ir a escoitadas, hai música moi boa, hai cancións moi guapas, e me molan varias que as teño en varias playlists. Pero o futuro, falamos un pouco fora de cámara, que estes meses vas a estar un pouco máis relajado, vas a estar un pouco máis... Sí, en principio esta semana en principio pecho un concerto así nunha azotea nova que hai na Coruña que se chama Bellini, que abriu esta semana. Claro, pero en principio cando salga isto xa habrei tocado, non? Xente, isto é demostración de que tedes que seguir o seu perfil para enterarvos de todo, porque, claro, o que non podemos estar, eu non podo estar publicando unha conversa sempre cando vayan pasar cousas, porque senón publicaría outra conversa no mesmo día. Así que, seguid as súas redes, e así xa non vos perdedes ningún concepto máis. Porfa. E nada, a idea é facer un par de cousas máis en decembro e xaneiro teño... Falei hoxe con Edu Calvario, que é amigo meu, moi bo amigo, fai sempre un Calvario Friends. Díxome hoxe, pasei por a súa tenda, que é unha tenda increíble. Pasei por ali e díxome, tío, quero que toques un par de temas no tal. En principio en xaneiro non vou dicir o sitio, non vai a ser que tal, pero vai ser un sitio da Coruña novo que mola moito. Vai facer aí 2 días de festa, estarei por aí. E logo vou parar durante mes e medio, que en principio vou irme, se todas as cousas van ben, marcho de viaxe. E a miña volta vou tocar nun evento que vou crear eu, que chamase Voltaje. Polo de agora he falado con 10 persoas que considero que me poden dar un punto de vista importante, non? E vai ser un proxecto no que vai ser no estudio Follow, porque vai ser, xa falei con Alex, co dono. Vai ser un proxecto multidisciplinar, onde vai haber exposición dun amigo meu, vai haber música, vai haber formato DJ tamén, vai haber un pouco de cultura underground, tipo pois status e algunha sorpresita máis, vai haber, espero que haxa algún sponsor guai por ali, non o sei,
vou intentalo e crear un evento bonito dun día de duración. Non invento nada, pero sí que podo aglutinar unhas persoas que van facer algo moi bonito xuntas, non? Entón é un pouco a idea do proxecto, Voltaje. E vou facer 3 voltajes 4 o ano, é a idea. Hostia, Más ou menos. mólame o asunto. O sea, mólame moito a idea e aquí na Coruña se fixo algo así que igual se fixo en algún momento. Isto como todo, non se pode dicir que original porque Claro. mira, fixe unha conversa con Bayuca para o Mundo Sonoro. Hostia, tú, que bueno. E Bayuca me dixo, preguntei un pouco se consideraba o pionero e tal, e el me dixo a resposta foi fun un dos primeiros, ou por lo menos unha das primeiras personas que a nivel coñecido se viu que eu facía este tipo de música. E ele diceme, non son quen de dicir que son o primeiro porque igual hai un tío, unha tía na súa casa que levaba tempo facendo o mesmo camín e non o publicou polo que sexa, o cal sí, este é un pouco o mesmo caso. Sí, non vamos a dicir que igual é o pioneiro en no, porque aparte igual pasou é como cousas que Madrid fans, en Barcelona fans, digamos que non é nada novo, pero o que sí que quero que toda a xente que este no primeiro volumen de Voltaje, pois se non se coñece que aos 10 minutos sean prácticamente como amigos, non? Que estén cómodos traballando todos xuntos un día diferente e que a xente que veña, que vai ser de forma gratuita, podes entrar de forma gratuita, pois que viva a experiencia dicindo, hostia, tú, pois hai cosas de estar na Coruña, pois sí, xa te digo, non invento nada, pero mira, o que queres. Pero está guai, porque estamos falando un pouco do complicado que é encher salas, o complicado que é levar a xente para verte tocar ou para ver tocar un DJ ou para tal. Claro, desta forma xa é, oye, que vai a ver música, pero que tamén te podes facer unha tatuaxe. Tamén vas a poder ver unha exposición. Tamén vas a ter cousas... Va a ver roupa vintage, pero a ver tal, sí, pero non é un mercadillo de cousas, porque a min el concepto mercadillo tampouco me gusta moito, en plan, está ben o de Camden, que nunca he estado en Londres, pero digo, supoño que estará moi ben ese, pero a idea galega é diferente, o concepto de que traen esas ideas é raro, a mí non me gusta moito. Tamén che digo, xa te estás embarcando no teu proxecto musical, te embarcas no teu proxecto fotográfico, e agora dis ti, veña, vou organizar outra movida. Pero porque estou a mezcla das dúas cousas, porque neste primeiro voltaxe vou tocar, vou estar 3 meses en tocar para tocar na voltaxe, que a xente que me queira ver, que veña a verme, de forma gratuita, va a haber moitas máis cousas bonitas para disfrutar ese día, e logo, non sei se no 2, no 3, no 4, quero expoñer a miña fotografía, é como un canle propio de difusión, pero si ser un egocéntrico da hostia, ¿no? Oye, lóxicamente, mirad as miñas cousas, pero tamén mirade aos meus colegas ou a xente que poida facer algo. O voltaje non vai crecer porque por min, vai crecer por os perfiles de xente que elixa. Pero esa é a clave de voltaje. Fai falta eso na música e na vida en xeral, non? A posibilidade de unirse, de que non haxa tantos egos, non? Claro. Que na música, por exemplo, sí, eu penso que sí que los hai. Hai moitos egos, é unha cousa que a min, outro melón que algún día me molaría abrir, esos amiguismos que hai, non falo de escena solo galegas, non, escena española, escena tal, que como, si todos amigos, ata que despois hai oportunidade de tocar nun sitio e clavamos puñaladas, porque eso pasa e hai cosas, historias no mundo de eso, pero que xe estas cosas, non? Que xe eventos nos que, oye, eu monto este evento, pero veña, ponte ti a tatuar, ponte ti a expoñer estas cousas, ponte tal, e que haxe esas redes reales de apoio, porque é a única forma de crecer na música, na fotografía, na tatuaxe, que é un mundo tamén moi complicado de crecer, e sendo comunidade, e sendo xente, pois como xente de barrio, xente, colegas, oye, unémonos todos para crecer ante os grandes gigantes que hai en todo. Exacto, un pouco de idea. Un concepto multidisciplinar onde artistas diferentes expoñan algo aparte non só é ser en plan, pues, o tatuador está tatuando, outros proxectos que va a haber ali, tampouco quero desvelar todo, tamén van a estar facendo cousas, non é vendo isto que o fago de puta madre, pero vou estar, podes ver como fago. Eu, por exemplo, podes aprender algo porque vou falar de algo, non concreto, que pode ser interesante. Por exemplo, fai unhas semanas eu participei, axudei a montar un festival que se fixo en Monte do Gozo, solidario de barbudos que montamos ali un festival, barbudos de moitos países, tivemos música, tivemos un tatuador ali solidario, tivemos un barbeiro
cortando barbas e cortando o pelo a toda a xente que pasaba por ali, foses barbudo ou foses peregrino que estaba no Monte do Gozo. Tivemos unha muller facendo manualidades en zapatillas. Un proxecto en parte moi parecido ao meu. E foi un pouco ese estilo, era benéfico neste caso. Si, este non é benéfico, pero como se fora o volumen 1, vai ser prácticamente benéfico. Para non perder cartos, pero me refiro que era un pouco este rollo de, joder, ti ibas a salir, por exemplo, a señoriña esta que é unha muller de Cataluña, que era muller dun barbudo, e ti, corao, que as zapatillas eran Vans. Vans non me patrocina, pero se me quer patrocinar tamén pode patrocinar. E a mí tamén, E ela facía diseños, ti lle dicías que era unha barba, que era o escudo do Dépolo, que era tal, e collía o facía ali a man. E claro, cobraba por o rollo, mellor eran 100 pavos, ou 100 e pico. Me lembro ahora mismo están moitos precios. E claro, ti dicías, hostia, unhas Vans así feitas tal, 120 pavos ou 140, claro. E ti habías ali como te estaba facendo o diseño, e vías como tardaba unha hora en facer unha liña pequena porque quería facer a milimétrica. E claro, se ves as cousas en directo, o mellor apoias máis o proxecto logo, non? Valoras moito máis. Claro, valoras moito máis. Exacto, tío. O sea, que hai que estar atentos, estaremos atentos. Xa vos digo, dende aquí cubriremos ese evento. Ojalá. Farei todo o posible para acudir e estar aí todas as horas e darlle visibilidade, porque a mí estas cousas me flipan. E por ir enfocando o final. O final... Sí. Unha pena, pero todo ten... O final igual de unha hora máis, pero bueno, por ir enfocando o final. Falamos un pouquinho ao principio de se algún artista un pouco que che mola, que te inspire e tal, pero se me tiveses que escoller 3-4 artistas que sexan os teus favoritos, influyan directamente ou non no teu proxecto, quenes serían? Mira, vou te contestar tipo pequena... As contestas ou moi ben, hai que darlle. Escala galega, por así decirlo, escala nacional, escala internacional para mí, ¿no? Vale. Por exemplo, por poñer 3. A escala galega, que xa non é tan galego, o sea, en el contexto de que toca por toda España, para min é Néstor Pardo. Néstor Pardo coñecí en fai anos porque fixen fotos en algún par de concertos, del tío, uno dos meus maiores amigos tocou moitos anos, toca a día de hoxe no programa que teñen na galega, e con el, fan moitas cousas xuntos, non? Toca con Ale, toca con un grupo de xente que admiro moito, non só como músicos, sino como personas, son boa xente, son graciosos, son divertidos, podes pasar moi bo rato con eles, non? Parte da música. Quédome con Néstor, sobre todo, porque o primeiro e segundo álbum que publicou, o que eu coñeza, bueno, era en castelán, era un estilo un pouco diferente ao que fai a día de hoxe, non? Gustábame moito e sentime moi identificado a hora de emprender o camiño. De feito, foi unha das primeiras persoas que fixenlle fotos fai anos, tipo na pandemia, penso que era na pandemia, pero creo que levaban mascarillas. Tocaron na plaza de Vigo ou de Lugo, non a plaza destas das dúas, non sei, Vigo. Ao acabar díxome tipo, tío, subiste unha historia no Instagram cantando, tienes que hacerlo, non sei. Me quedo como, hostia, a primeira persona que valora o seu punto de vista que mo di na cara, non? Sen eu sacarlle, que te pareceu o concerto? Mira que eu nunca o fago, tío. Se me queres mentir, dices, estuvo moi ben o concerto, pero prefiero non preguntar por non xerar esa incomodidade. Porque se ti preguntas, que che pareceu? Claro, que che vai dicir a xente? Foi unha puta mierda. Claro. Así te vai dicir, pois non. Que, o tema 3 non me gustou, foi increíble. E ti, pois non toquei ningún novo. Claro. A historia non é esa, a historia é por outro lado. E dixen, pois alguén que valora realmente o seu punto de vista, mo dixo, non antes de empezar o proxecto. Logo, a nivel nacional, quedome ca moda, que falaches del, a moda pareceme a hostia. A vez, as dúas veces que tocaron na Coruña, gratis además, e outra de pago, non estaba na Coruña ninguna, e nunca os vin. En directo, nunca os vin. Nunca? Nunca. Nunca vin a moda. Xa te digo, hasta as gratis. Eu estaba, unha toquei en Ourense, o coche fodouse polo camiño, outra estaba non sei onde, outra cubo de pago non sei onde foi, fai un pouco máis, tipo Naín. Sí. Joder, é que o ano pasado que tocaron no noroeste. Sí, ao mellor tocaron de fechas en Galicia. O ano pasado tocaron no noroeste e tocaron Rapans, Ars de Bogotá e La Moda.
que para min son das miñas 3 bandas agora mismo favoritas. A mí, Rapans y La Moda me parecen increíbles. De hecho, Rapans coñecín no Rock and Rolleiros, que estou na directiva de Rock and Rolleiros, estou aí tamén no festival. Son a puta, como personas os Rapans son a hostia absoluta. E logo teño un proxecto de puta madre. Rapans son a banda que máis veces pasou por aquí e teño pendiente de darlles un carné porque tío, son a puta lle fixen 4 ou 5 conversas. E a actitude, a boa onda, é como, tío, es que os merecedes encher o Bernabéu, dame igual, que sodes a hostia, ¿no? Sin embargo, Ars de Bogotá os vin por traballar en Jagger, teño un pouco rato libre entre a veces, ¿no? E fun menos un pouco, a mí es que non me gusta nada, tío. A voz do cantante non me gusta. Teño un toque, Antón Modí, en plan, se non me entra o cantante, non me entra nada. A ver, normal, é moi entra, tío. É moi entendible. Eu, sin embargo... Claro, non, están aí por algo, non? Eu, sin embargo, son moi... Pero se todo o mundo pensara como eu, estarían tocando no, pero, no seu barrio. Me digo unha cousa. Cando todo o mundo fala moi ben dun grupo... O sea, eu sou dun grupo, non vexo haters... Bueno, tamén. Que decir... Pero tamén, eu sou gente porque non me gusta, pero digo, tío, se estás aí es por algo... Coño, pero porque é imposible que guste todo. Claro. O sea, a min me gustan moitas cousas, sin te pero se te gustan moitas cousas. Moitas máis hai que non me gustan e non o digo. Exacto. Que a mí non me gusta falar do que non me gusta. Non me gusta isto a nivel local ou tal, non me gusta dicir claro. Non me gusta. Pero a mí as de Bogotá me flipan. Pero ese día, mira, ese día era Rapans, as de Bogotá era moda. Claro, vexo... E foi no noroeste. Foi no noroeste, cando fixeron ano pasado no Puerto. Que puxeron o escenario no Puerto, que este ano non fixeron. Xente do noroeste... No. Sí, xente do... Sí. E que despois contache unha cousiña fora de... Eu te estive vendo todas as historias e tal. Despois contache, sí, porque hai moita historia aí. Os que me coñeces sabedes, pero xente do noroeste. Recuperado o formato top, por favor, con máis escenarios, dade escenarios grandes, máis pequenos, dade o formato guapo, porque tens un festival da hostia. Pois, eu vexo a de Rapans, punto. Xa está, eu creo que con eso chega. Vexo a de Rapans con moita peña, que había moita peña xa, e moita peña a tope con eles, non que estaban esperando por... Que va. Vexo a de Bogotá... Pero facendo avión, e a xente unha locura, tío, me parecen a hostia. Despois vexo a de Bogotá, que era a primeira vez, eu chorei con a de Bogotá, porque, bueno, cancións que tal, e despois acabo con a moda. Con a moda, non é que chorei, é que aquelo foi de dicir, estou vendo a puta na moda. E a moda é ese tipo de xente, non? Do principio da conversa de hoxe, que é como, tío, son 6 ou 7 ou que foran, imagina que ao principio foron 4 ou 5, menos de 4 dudo que foran. Tío, ir a unha sala, outra sala, meterse no coche, pagar gasolina, facer todo, tocar, ensayar... Ti non sei se sabes que fixeron un colabo con Grande Amore. Bueno, que Grande Amore o levaron ali a súa casa a cantar con eles ali nos coches especiales. Aquí na Coruña non saliu Grande Amore, non me gustou que non salise. Subiu a Pontevedra, así que subiron a cantar con eles. E de feito, Grande Amore actuou no Osa do Mar, en Burela este ano, concerto especial, décimo aniversario, que foi un concerto especial de Grande Amore e Amigos, e foi un dos membros de La Moda a tocar a guitarra con Grande Amore. O sea, ves ese punto de esa xente que este, joder, estades a tope, humildade absoluta, e non vos importa subir a un rapaz como Grande Amore, levarlo a vosa puta cidade a tocar ali, ir un deles, acercarse ata a Burela, a subirse a cantar, a tocar dúas cancións con Grande Amore, que como... Hostia. Tanto Rapans se o petan, que ojalá que o fan. Un caso como a moda é como, tío, isto é a hostia, é como... Eu non me gusta o fútbol, pero Iniesta, non? Claro, que sabes do Madrid, supoño, é como, tío, un tío elegante, educado, joder de puta madre, non foi balón do mundo, non? Todas as historias que sabemos de Iniesta, é como, tío, sei o que mola na música, no arte, no sei que, que se xo pro absoluto, e se xas educado boa xente, e que as novas xeracións te vexan e digan, tío... E porque é unha cousa moi clara na música, non? Ahora me días tamén o teu artista internacional, pero é unha cousa moi clara na música. Ti hoxe estás aquí arriba, e mañán... Home, se ti llegas aquí arriba, pois seguramente podas vivir. Sí, pero unha vez que chegas aí arriba, non só é a clásica de manterse. É manterse non por sacar máis música ou porque deixes de ter os contactos, é porque supoño que é moi difícil. E xa estamos falando de outras cousas, que hai que ser sano. Claro. Quero decir, alcohol,
drogas, bla, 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 relaciones personales odiosas, unha serie de cosas moi difíciles nunha banda. Tío, estiven con algo galego, estiven con Dios que te creo, que tío, son a hostia. Son majísimos. O sea, os coñecí nos Rock and Rolleros, están facéndolle fotos, que os mando un abrazo, porque son a hostia. Son majísimos tamén. Tío, levan 21 anos xuntos tocando, e como, tío, é unha locura, son irmáns entre eles, é como, eso é precioso, é bonita a música, pero entendo a dificultade a veces, a dificultade loca. Non todos ten que ser como de Dirt, Model Crew, la peli de Model Crew, non que é como follando un con outro, pues perdón, se pode decir esto, ¿verdad? Sí, se pode. Un con outro, drogas absolutas, non sei que, o sea, eso é como exemplo oposto totalmente, pero tío, o intermedio é difícil, supoño, ¿no? Porque estás nunha espiral de tens que tocar aquí, levantas, vas alá, logo non sei que. E que hai outra tamén, porque, por exemplo, ahora falamos de rappers, non? Que Sí. ou fillas de casada, por poñer Sí. outro nome galego que están tamén en moitos sitios e tal. E claro, a xente ten unha idea equivocada que non falamos deso, ahora falamos un pouco, pero do tema gañar pasta na música, falamos un poquinho, non? Do que custa ir a Vigo e demais, pero digando estás a un nivel intermedio, a xente se pensa tamén que de rappers viven no bañados no euro porque estiveron non sei cantos festivales e, home, eu non sei Eu tampouco sei. o que cobran nin o que gastan, pero o que sí sei por coñecerse a xente de festivais e demais é que podo asegurar que de Rapans agora mismo non son ricos. Non. E o que poden estar gañando, seguramente gran parte do que están gañando vai para o novo disco que van a gravar próximamente. Estás nese momento de dicir, deixo o meu traballo normal, da vida normal, porque xa non o podo compaxinar. Claro, O sea, están non- nese punto bonito que non son ricos, penso, porque non teño tanta relación con eles como para tal, ¿no? Pero como, penso que están nesa decisión de deixo de traballar nun traballo de sempre, o que sexa, e dedícome a isto, porque é o momento da decisión. Ya. Que decido facer? Estou mal vivindo como o traballo de sempre, pois vou mal Porque vivir xa non ca podo facer, música. xa non podo facer as dúas cousas, xa non podo ter un traballo de 20, 30, 40 horas e compaginalo con isto porque é inviable. Claro, pero é o momento de facer. Bueno, eu se estuviera na súa casa, obviamente diría, vamos, Adiante. vamos probar que hai unha vida só. Mira, artista internacional. Falamos galego, falamos... Falei antes del Dallas Green, City and Color. O sea, recomendable, porque é un artista que en España non se coñece nada. Tocou, tampouco non co vin, tocou en Paredes de Coura e fixo Paredes de Coura que fan Paredes de Coura en Mazcool ou cosas destas, ¿no? Que hacen en Portugal, España. E nunca o vin, me parece o meu artista favorito. É un animal, é un animal. De feito, un día que fun a Rockbox, estaba aí Guille, un dos donos, a tiña aí posta e dixe, tío, meu artista favorito, Dallas Green, tal, oh. E estivemos a falar un rato dele. Me encanta, me encanta. Mira, vouche preguntar agora, quero preguntarche, claro, ao final xa para pechar, por esas dos personas que comentaba ao principio, creo que me fales de Antón e de Iago, quero que me fales deles. Perfecto. Pero eso casi para o peche. Pero agora vouche facer as preguntas típicas da canle. Vale. As preguntas típicas da canle que son as preguntas que van a marcar se eres un psicópata ou non. Perfecto. Como sempre digo, son preguntas típicas, son como as preguntas de Broncano, Hora na Revuelta, pero eu, lóxicamente, non vou preguntar por cartas, porque estamos falando do que costa ir a tocar a Vigo, ou do que costa gravar unha canción, ou do que costa ter unha carreira. Me parece insultante preguntarvos, oye, cantos cartos tes no banco, porque como, pois igual estamos en números vermellos, e tampouco vou a preguntar como fai Broncano, que pregunta por as relacións sexuales, e isto porque eu non me quero afundir eu máis. O sea, eu xa estou afundido e eu non quero preguntar, sabes? Porque é como, oye, canto follaste o último mes? E como me distí? Por 2 veces ao día, digo eu, pues, cago en Dios. Non, eu estou en vacas flacas. Entón, non me vou a preguntar tampouco por eso. O sea, son as preguntas que, unha, porque non vos quero afundir a vos, e outra, non quero a mellor afundirme a min. Porque eu se fago isto para divertirme. Pois teño unhas preguntas que, como dicía, van a marcar saber se tienes un psicópata ou non. Perfecto. E isto non é unha gilipollez, sino preparado. que isto está basado en estudios. Vale, Vale. hai un estudio da Universidade de Monte Alto, non sabes que é unha, pero hai unha Universidade de Monte Alto que fixo o estudio. A Universidade de Massachusetts, que ainda que a xente diga que é mentira, existe, a Universidade de Massachusetts existe, e moitas universidades máis que eu pagueilles para facer o estudio. Ajá. Vale, aparte hoxe veñen guai as preguntas porque por hora se acercan ao momento. Mira, ahora que vamos a conversa, vale? Vamos dentro de 4 horas a conversa, e digo, che, oye tío, queres cenar, teño aquí algo para cenar, e a única cena que che podo ofrecer son cereales con leite.
vale? Tes esa opción ou tes ir camiñando media hora, 40 minutos a buscar un sitio para comprarte a maior merda un kebab, pero o peor kebab que vas a encontrar na tua vida, ese kebab que nada máis comelo vai che dar que a galera, e vas pagando por Pero ele. me quitaría eso. Espérate, fadeu no balón. Papei un kebab con un amigo meu, con Dani, que era meu socio dunha empresa de fotografía e vídeo que tivemos. Papamos un kebab, tío, os dous enfermos, pero aos 20 minutos. Estamos un hoste todo pocheiro, comunitario, destos, e foi... Buah! Vale, pois, tes Ese esa kebab. opción, ese kebab. Comerías os cereales con leite como cena, pero cena disfrutada, non Pero cena... contigo, de boa onda, tal. Ou ti, sí, contigo, comigo ou ti sola, pero comigo, sí. Vale. Sí, valería os cereales. Claro, joder. Vale. Home, me paparían os cereales aquí de risas. Pero que tipo de cereales son? Chocapic. Chocapic están guai. A mí gustame, non tomo moitos cereales, la verdad, pero gustame os que son como cuadrados, pero ten chocolate dentro. Que como que te explotan. Sí, vale. Pero tamén podría valer eses. Vale. Mira, siguiente pregunta. Tamén culinaria. Son todas preguntas culinarias. Vale. Nos comiñamos, por exemplo, hoxe non, porque mañán hai que traballar, hai que facer cousas, pero bueno, unhas pizzas, ou ti cos colegas, tal, tenes unhas pizzas, tal, e vas de festa. E te colles unhas cuantas botellas de Jägermeister, por favor. Sí. Vas unhas cuantas botellas pola noite. Non se bebe outra cosa, só Sí. se bebe Jäger. Uf. Vale. Que eso é jodido, É pero duro, moi duro. pero sobrou pizza, vale? Sobrou pizza con uns cachos de pizza, tal, e te bebes, pues, unha botella de Jäger. Este bebe unha botella de Jäger é jodido. Bo, tomé media no, outra Sanfés e quedei pajarito, Pois, vale, metes algunha bebida espirituosa máis, pero bebes tal. Entón ti chegas de madrugada ou pola mañán á casa, tal, e ves ali na mesa, así, envolto en papel albal ou na nevera, tal, e ves a pizza que sobrou do día anterior. Contemplas esa pizza como comida? ¡Fua! A mí es que me encanta. Vale. Un papo eso frío. Vale, aí vai a segunda pregunta. Un papo Frío ou a quentaría? No, frío, feliz. O sea, ti non serías desas xente psicópata que quentaría a pizza no microondas. No, feliz, la papo ahí con un cafetiño incluso, depende. Pero feliz, es de mis cosas favoritas. Tú sabes que o señor Iago, o productor, quenta a pizza no microondas Me lo creo, de Iago me lo cun creo. vaso de auga que é a maior mentira que me contaron nunca. Para que esté crujiendo algo. E non está crujiendo. O fixe mal a mí contoume na segunda conversa, dixome, pon un vaso de auga que xa verás que tal. Eu metín a pizza, un día que cheguei, aparte ese día cheguei con moita fame, e moi contento, Sí. moi contento. Muy contento. Moi contento. E dixen, veña, tiña frío, era inverno, tiña frío e dixen, veña, vou facer Quente caso. mellor, ¿no? Eu metín o vaso, medio vaso cheo de auga, puxen a pizza, me dixo uns minutiños, non moito máis, aquelo deu voltas, saquei a O pizza, vaso estaba fervendo. o vaso estaba fervendo, collín a pizza, e a pizza así. E eu era como, é que vou comer porque teño fame, preciso meter algo. Pero moito peor que fría, Sí. para mí. É que non ten sentido. Salvo que poñas horno, ese son gourmet. Horno Que sí. lle hagas Claro. truquiños de un poquillo de orégano mayores, un quesiño Un poquinho mayores. de que... No forno sí, un poquinho de queixo maiores, medio chorizo ou alguna cousa que lle metas a maiores, ou incluso a sartén. Uf, a sartén eu penso que non. Eu teño na casa unha como tostadora que se pecha destas. Tampouco. Pero high class, o sea, non high class, pero unha Taurus, marca Taurus, boa. Sen pechar, porque senón é guarrada absoluta. Que tampouco non é mala vez. Esa está ben. Esa sí que pode ser. Pero a sartén nunca a fixe. Microondas non. No, sartén Vale. microondas nunca. Mira, acabas de reducir calquer número de psicopatía, acabas de estar por los suelos. Tortilla de patacas. Con cebola ou sin cebola? A ver, hasta hoxe comín unha. Fui a casa dos meus pais. A miña nai foi unha tortilla de puta madre. Pero para mí son como dos cousas diferentes. A tortilla sen cebola e logo a tortilla con cebola, que debería ter outro nome. Pero é un punto de vista. É o que é. Para min, gústame pouco feita. A de Betanzos gústame moito. A eso iba despois. A de Betanzos gústame moito. Pero un pouco se pode estar... Pero a que non me gusta... O sea, que non me O gusta... ladrillo. Así, en Madrid, sabes que está na autopista chegando a Madrid para tocar ou para facer calcón verde, que así a mitad son cebola. Digoche unha cousa. Encontrei un sitio en Madrid
bueno, me recomendou o meu irmán, que se chama El Pez Gato, creo que El Pez Gato, ou Pez Pero algo algo. así, é de música, non é de música. É un bar de comer Ah. tortilla. O sea, Me teñen suena que hai uno tortillas. así tamén. Buscade, xente, se ides a Madrid, buscade bar Pez Tortilla, que seguramente vos aparezca en Google. Palabras clave aí. Tortilla, a mitad dela, nese puntiño non é Betanzos, que a mí me mola Betanzos, son moi de Betanzos, pero está crudita, está que sale o huevito, con normal, e despois ten con morcilla, con queixo, con tal, ten outras cosas. E é o único sitio de Madrid onde comín tortilla e dixen, isto é tortilla. Despois, eso, teñen con ingredientes a maiores, teñen ali Claro, é como tal, para mí... pero típico é tortilla con patacas normal, e a tortilla con patacas se mueve aí un poquito. Claro, esa é a historia. Pois Para mí ese, na tortilla, ese é o sitio no que tes que ir, se vas outra de vez a feito, Madrid. o mellor sitio de tortillas que agora saiu no 15.000, que estaba guai. De feito, algunha vez etiquetaronme cosas, 15.000. Pero fixeron bueno, foron a un sitio que se chama Casa Tomé, que se coñece, que está en Curtis, creo. Bueno, en fondo, 2 veces, penso que está en Curtis. Buah, é o mellor sitio para min de todos, porque é auténtico. Cocinan en leña, só teñen chourizo, queixo, xamón, ensalada e tortilla. Todo a brasa. Menos a ensalada, que me voy a poñer a ensalada a brasa sería guapísimo. Ensalada a brasa, tal. Aí está. Última pregunta. Veña. Porque hai outra que xa contestaches, que é sobre a de Bogotá, que non é culinaria, xa contestaches, pero bueno, non pasa nada. Entendo a justificación, non hai problema ningún, xa está. Dese contexto indie rock nacional, Vetusta Morla. O Sidoní. O resto non aguanto moito. E mira que hai xente que me pode escoitar e é moi parecido. Que non, que penso que non, pero a vez pode ser, non? Non me gusta moito. Vale, arreglaches un pouco, vale, eso está aí, xa Sí. está. Vale. Esta é a pregunta clave para saber, eu para min aquí, é cando xa non é que sexas psicópata ou non, é que eres galego ou xa eres, xa non sei onde cara eres. O sea, eres do peor sitio que existe no mundo. O sea, a peor cidade, o peor país, ou países que non existen que están aí, pois eres deses sitios. Se eu collo unha costilla de cerdo, vale? Sí. E eu vou aquí á cociña que está detrás desta parede. E eu a meto no forno. Sí. E fago esa costilla. Podo chamarlle churrasco ou non? Insulta esa pregunta. No, churrasco sempre ten que haber brasa, joder. Vale. Mira, de feito, non sei como podemos facer, pero a próxima conversa vai ser en primavera-verán, porque ti estás moi ocupado. Porque ele está moi ocupado, pero di que non, pero está moi ocupado. Con 20 conversas. Pero temos que facer na miña terraza en Monte Alto, e fago barbacoas sempre que podo. Ou barbacoas ou de pescado, que gustame moito, Me o sirve. pescado, ou tamén de carne. De feito, a carne que como, sempre en barbacoa. O resto é raro que coma moita carne. Logo o pescado moito, non? Dame igual a forma. Pero a carne, xeralmente gustame na barbacoa, tío. O forno é costela ao forno. Pero barbacoa, o sea que... Non é churrasco, porque churrasco é barbacoa, ten que haber fogo, ten que haber... Justamente esta pregunta fixen ya ao grupo que te comentaba antes, a Edgar Allan Poe, que saiu a conversa, son xente de Madrid. Bueno, un deles, que se chama Jaime, bueno, nomes son moi malos por nomes, ten familia, ten relación con Galicia, que teñen unha casiña cerca do Grove, bueno, unha zona por aí e tal, e preguntelles, oye, vos que non estés aquí en Galicia, pero se vos falo churrasco, sí, correcto, e se vos falo de feito ao forno, Pregunta trampa, e me dixeron, eso non é churrasco, e dixen, que cielo, ¿no? e dixen, como pode ser que xente de fora, ainda que el teña relación con Galicia, pero xente de fora de Galicia que viven en Madrid, me digan que eso non é churrasco, e haxa galegos nacidos aquí, que foron a churrascadas de festas. Inda que se son da plaza de Vigo, inda que falen castelán todo o día, de Juan Flores, levan polo, me digan que eso que é churrasco do forno. No. O sea, facede caso a esta xente, se facede caso a Edgar Allan Poe tamén. Esa é a justificación, xa está. Total. E claro, se agora che pregunto, é que claro, eu te pregunto tamén un pouco que estou introducindo gracias aos de Edgar Allan Poe, porque olliño, empezamos a falar de comidas e cousas de Galicia, non?
E falando de bebidas, eles dixeronme que a súa bebida favorita era o licor café. De feito, teño unha botella de licor café na súa casa. De feito, os vou ir a ver actuar Cando tocan? tocan o 5 e vou levar tamén. Aquí na Coruña tocan. Na disfrutona de Orzán. Pero, que a preguntaste a ti, hoxe, porque a bebida favorita... A ver, foi moitos anos a vida favorita, foise de miña vida como a de toda a xente que ten 30 e pico, está voltando na miña vida. A mí o Jagger gustame, pero honestamente a miña bebida favorita, pois vai ser outra que vamos a levar tamén con Jagger, o sea, da miña empresa, digamos, que chamase, é un tequila, chamase Tropical, o tequila é un sombreiro de mexicano, agora hai pouco todavía. Pois aí no backstage, ou na maleta, ou non sitios aí puntuales, no Twinfin, tal. É a hostia, porque é tropical, o podes desayunar casi. 18 grados, sabe a mango, fruta da la pasión e chili. E 18 grados. Perdona, chili? Chili. E 18 grados, non 35, que está guai, pero o doble casi. Esto, voy a ver. E esa pareceme a hostia, non porque se tamén da empresa onde traballo, sino porque das cosas... Ten chili, me sirve. El logo de tal, gústame moito, o sea, a miña cerveza favorita sempre foi a 1906, ata que en Voltaje vou traballar con Alhambra, o festival de Oleiros traballamos con Alhambra, e fumo a tocar a Verín na previa do Estruga, e puxeron unha cerveza que é da Alhambra que se chama Salve, hostia, de caña, pero tede cuidado Estrella Galicia con Salve de caña. Este non o coñezo. É a única para min que lle pode facer rivalidade a Estrella Galicia. Salve de caña, tío. É o único sitio de Verín, soy un. A Morriña, que son moi cracks. O Fran, mándolle un abrazo. Porque o Alhambra sí que controlo. O sea, sí que me mola Alhambra verde, me gusta sí, bastante. Tamén, o sea, non é portal, pero... No me disgusta nada. O sea, a Estrella é como... non que xa galega, que non feito moi ben. Está moi ben feita. Pero... A Salve esta é a hostia. Eu agora estou... Comercializan eles tamén. Son moi de Estrella Galicia. Pero agora, por exemplo, cando hai un festival, que a vez hai máis tamén, con Mau, eu a maestra de Mau... A maestra de Mau, sí, a teñen na Majara, na Coruña, está moi ben. Xente, xa que estamos facendo xe publicidade que non cobramos, porque dende que traballe, pero non, isto non pagan a nadie. Te digo que non nos dá nada. Non, fai porque quere. O Majara. Eu son unha persona moi carnívora de Dios. Pero o Majara, sí, a comida vegana do puto Majara. Sipo, o cociñeiro, foi compañeiro... Bueno, eu fui un compañeiro de piso del porque a casa na que vivo a día de hoxe gracias a él. Sí, Chipo... Eu me levo con Gus, co camarero, co calvo, que é un calvo, que temos que pasarlle sempre o carné antes dos partidos do Depor, e xa non funciona, pero que é o puto amo. E eu, sempre me falaron dese sitio, e eu era unha persona, non anti-vegano, vamos a batir, pero era como, a comida vegana, que gilipollez, dicía, que gilipollez. Eu estive con unha vegana, tamén moi maja. Claro, pero eu dicía, digo, que gilipollas, que mierda. Entre Hidden, por exemplo, e o Majara, xente que vai ao Majara, que xente que sei que é moi carnívora de Dios, e ali colles as versiones veganas. É unha loucura, é o mesmo, case. Un día comín nun backstage cosas veganas tal, e xo, pois, ni tan mal. E fun ao Majara, e collín o puto raxo, por exemplo, do Majara, e dixen, sí, eu comín a carta inteira xa. É dicir, pero si esto, o sea, porque me estás diciendo que es vegano, pero me lo creo perfectamente y cuidadito, o sea, xente, sí, acudido Majara, vale? Sí. Xa para ir con eles, a ver se me dan unha cervecita gratis. Claro. Pode estar ben. Mira, xa para volvernos a rematar, porque xa estamos nese punto no que preguntamos cousas, eu dicía, creo que me fales, falamos un poquinho, non de, pero de Iago. Sí, e de Antón, para rematar. Sí, porque son esa unión e creo que hai moita xente moi importante na tua vida, lóxicamente, moita xente seguramente importante do proxecto, pero estamos falando de quen son os dous máis importantes. De quen te acompaña en moitas situacións e con quen gravas e quen seguramente deuche algún consello, che falou de cousas de cara ao futuro. Entón, primeiro con Iago, que das dúas personas, digamos que é la que menos aprecio.
Iago coñecín fai moitos anos cando tocaba de batería en Black Coffee, un grupo de punk rock que facíamos aí, punk en inglés, aquí na Coruña e tal. E gravei as primeiras baterías ali con el. No punk rock ten o tema do divito, o tumpa, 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 pua, dábaseme, foi o primeiro grupo que tiven deso. E costábame moito, pero moito, moito. E foi arranxando moito tumpa, pa, destes, non? Tiña un estudio que estaba na calle Barcelona, daquela. Vin que tiña moita paciencia, tratoume moi ben, con moito respeto, reímonos ese día, tal, bastante, e foi como, bo tío, sabes, non sei que. E unha de outra, hasta que dixen a Antón, tío, o primeiro EP hai que gravarlo con, vamos a falar con Iago, a ver que pasa, pero tal. E retomamos conversas aí outra vez, fomos a hablar con el, tío. A verdade é que, gracias a Iago, o sea, o proxecto está un pouco como está, pues gracias a Iago, sabes? Por unha parte, el escoita, e por outra parte, aporta. Que son as dúas cousas creo que máis importantes, non? Nun proxecto cun productor, non só que lle deu o botón de gravar, non? Senón que tal. Escoita e aporta. E Iago guai. Aparte ten pues un bagaje da hostia de gravar un mogollón de peña diferente, festivales, peña ultra top, tal. E como... non sei, acolleume como un irmán pequeno, é que somos da mesma idade casi, pero digo, como un irmán pequeno, a verdade é que as grabacións son como ir a un campamento de verán. Para nós, para mí é como un campamento de verán, estar aí un mes que estás, non? Indo. Eu fun ao estudio dúas veces. Fun ao estudio unha para gravar para facer unha conversa con Capital que saliu en Mundo Sonoro, que simplemente fun ali con Fon, estivemos no estudio porque nos facía ilusión facela ali, e depois cando gravei con Iago, que xa así que me ensinaron máis en profundidade o sitio. Home, lóxicamente non vin todos os estudios que poda haber en todo o mundo. Parece Madrid, Pero aquilo me parece unha locura porque ten diferentes zonas te sintes, o sea, cando te gravei con él, e dicir, pero que estou como se fose na miña casa, o sea, non sinto que este nun sitio de traballo. No. Eu sentía que era como, sí, un sitio onde hai unha cacharrada da hostia, unha cacharrada que flipas. Pero parece Madrid nese aspecto de tecnología e de nivel, pero a veces estás como na casa. Queres estar descalzo? Estás descalzo. Queres tomar un Jack Daniels? Porque o Jack Daniels costame bastante. Non traballaba en Jagger daquela. Queres tomar un Jack Daniels ás 12 da mañá? Veña, pues vamos a tomar o primeiro para vos. E que él dixe, falando nesa conversa, por exemplo, na segunda, que foi cando funcionamos máis na grabación, él dicíame que él, lóxicamente, hai uns cartos e unhas cousas que están negociadas e o que sexa, máis alá dese tema. E dicíame, a mí me unha persona, sei cando esa, dicíame, eu sei cando ven, alguén falamos neste caso, por exemplo, de Capital Moscov, veñen aquí e ven fon a gravar as voces, e eu sei perfectamente que ese día que ven el non está para gravar. Non está para gravar. E digo, mira, non vamos a poñer a tal. Se poñen ali a mirar vídeos, a mirar cousas, a mirar tal, e é como, oye, mira, hoxe non gravamos. Pero por qué? Porque que para gravar un traballo que non vai servir de nada. Si, ten donde xentes, eso non sempre na primeira chegas, tomas un café, estás a falar da semana, non sei que, escoitas ou as partes de cousas que has grabado, tal. É como moi fácil traballar con Iago. O sea, de feito, tío, es que ojalá algún día lo pete, pero seguiría grabando con él sempre, de verdade. Non é un dicir que logo cambias de sitio, non? Non sei como, porque xa non entendo eso, non sei como é a masterización cando gravas aquí a levas a Estados Unidos a Rick Rubin, sabes? Non sei como vai facer Rick Rubin, pero todos os pasos gustaríame facerlos con Iago porque é hostia, tío, como persona, considero un bo amigo e un productor de puta madre, verdad? E entón? E Antón, claro, Antón é como o meu hermano pequeno, sabes? Levo 10 anos, eu tiño 37 Sí, que Antón é asquerosamente xoven, porque eu teño 34 e asquerosamente... O sea, claro. A mí toda a xente que vai ser de 30 anos... Claro. Dame asco. É como que... É curiosa historia, porque eu traballei nun campamento de surfing que ele iba sempre de alumno, pero anteriormente a eso estudiei INEF, e o seu pai deume clase a min INEF. Hostia. Con 20 anos tive en un club de hockey sobre patines, o Xolda se chamaba, e axudoume a montar toda a parte, porque ele dá unha asignatura que era como estructuras, que era como crear unha empresa, non máis deportiva, porque era INEF, pero tal. E axudoume a poñer pues, os entrenos no parece dos deportes que como imposible, ou noutras instalacións, que al final sempre está o liceo, ou tal, ¿no? Que en parte normal, pero bueno. Axudoume moito o seu pai,
eu dinlle clase, porque eu no campamento de surfing non dá clase de surfing, daba un taller de percusión, daba levar a parte de tempo libre, daba unha clase de skate, de surf skate, un pouco todas as actividades que non fora surfing, daba o resto. Pois veo as miñas clases de batería, as clases de non sei que, e fixemos vos amigos, logo vivimos xuntos, antes da pandemia, 2 anos, ele era super vegano daquela, super mega vegano, eu era unha mezcla entre vegetariano e tal, pero ele era super vegano. E nos fixemos moi amigos e vivimos tantas cousas xuntos que sempre está aí. O sea, saindo da pandemia, ca guitarra, dixen, tío, como es? Foi o único que me dixo, tío, quero tocar, vamos para diante, vamos a darlle o proxecto. Hasta a día de hoxe, sabes? Eu levantóme, xa te digo, sempre me axuda en todo, é honesto, hai das poucas persoas que pode decirte algo a cara de verdade, sabes? Tens que saber tamén, non, estar do outro lado, pero gustame moito esa xente porque non é habitual no mundo que vivimos, sabes? Era máis de, que tal foi o concerto? Xa preguntándote, que tal foi o meu concerto? E eu, increíble. Esa conversación. Que tal estás? A xente xa non di, que tal estás? Di como, todo ben? Que é como máis americano, sí. ¿No? A traducción literal de América, ¿no? Pero como todo, e como, xa non te queda outra que decir, sí, increíble. Sí, claro. Pues a mano, pasa así, o... Quería tirarme foi un momento da ponte pasaxe... Que tampouco cho vou contar todo a ti, non? Que falamos 2 días, non? Sí, pero si xa é como outro... Sí, entón... Entendo o que di, sí. Guai, aporta moito na banda, agora empezou cos loops, foi como, tío, creo que é a única... O sea, eu podo tocar só ca guitarra, pero no festival non. Eso é inviable. Sí. O sea, nin Fercar lo hace. Quero decir, teño polo menos ser 2 e que parece que somos 3 e medio. Que un pouco caixa algo aí... Caixa bases, caixa cosiñas, que pasen cousas, que entre antes de empezar o directo, entrar eu ou irme... Podo facer unha canción en acústico, a fago porque é a mi canción favorita, a mi imaginación sempre a fago con... O sea, en acústico e creo que ten que ser así. Pero o resto é como que aporta moito. Aporta moito en todo. Que guai. Aparte, a min foi das conversas máis espirituais que fixen e... Tenda iso. E me molou moito de unha cousa que me apetece... Somos moi diferentes, verdad? Sí. Falas con él, falas comigo. E unha cousa que me molou moito da súa conversa, que me apetece que quede constancia, por si en algún momento ve, él lo sabe, pero a persona implicada, non sei se él lo dixo ou non, eu estaba no Atlantic Fest e de repente acercouseme unha señora. Acercouseme unha señora cunha captura dunha foto na que salía eu cun gorro de Charmander que levo sempre a festivales. E me di, eres ti? E eu, claro, que dicir, a ver, levaba o mesmo gorro ao día seguinte. E como, hai barba, gafas, gorro, sí. E eu dixen, joder, unha persona que me siga a min na canle non me parecía que tal. Era a súa nai. Hostia, es unha crack súa madre. A nai viu a conversa, me viu ali, preguntoulle si tal, dixo, sí, que é tal, acércate. E vi a nai, joder, é moi guai a conversa, non sei que. E foi como, hostia, madre, me encanta. Digo, que maravilla de que fago a conversa e me venga a nai da persona, xa non unha persona calquera. E a nai moi echada para adelante, máis como a eu, non? Entre comillas. Sí. E foi como, joder, que maravilla, dixen. De feito, sempre que nos vemos, a última vez que nos vimos foi no concerto de... Antón regaloume polo meu cumpleaños, que cumplo en mayo, en xaneiro foi o concerto de Glenn Hansard en Capitol, que foi increíble, e regaloume a entrada, e antes fomos a librería que está ao lado, que ten unha pequena... que ten un pequeno cine que chamase... Bueno, non sei o nome, pero bueno. Si non me sabe o nome tampouco. Vimos unha reposición de unha cosa onde tamén estaba Glenn Hansard, fixeron como un camino de Santiago desde Irlanda hasta Coruña, pero un barco, bueno, unha cosa increíble. Sempre nos picamos a nai de Antón e máis eu, sabes, en plan... Son os bicones os dos. Pois, xente, eu vos vou explicar agora mesmo porque a conversa vai a rematar. Como xa falamos dunha segunda conversa, eu creo que se non é unha segunda conversa con esa barbacoa polo medio, pode ser unha segunda conversa, así que isto que quede grabado, para falar dese proxecto que vas a levar a cabo, para coñecer máis, cando xa este todo publicado, xa este gran parte feito,
Se non é na barbacoa, pois igual no local, se vai a facer. Perfecto. Igual En follow. en follow pode, non dixen o nome porque se me iba o nome. Sí, no, bueno, en follow. Igual pode No, seguro. Pode ser boa idea gravarla ou facer incluso un directo en Twitch, volver aos directos unha semana antes, uns días antes para axudar un pouco, tentar axudar na promoción. O sea, Sí, que se parece Sí. pode ser. Con elo. Entón, vai a pasar esa conversa, vai a pasar cando veña música nova Que verá. outra conversa, nova, e se non unha conversa simplemente para falar da vida con churrasco polo medio, Perfecto. que tamén me sirve. Entón, agora igual pasa algo porque esto non o debería contar, non? Bueno, Pero, vamos a intentar. el aquí viu ca súa guitarra Con miña guitarriña. e temos a intención de que cante un tema. Que pasa? Que o meu equipo é unha puta mierda. Teño este micro, teño outro micro que non se ve, e o meu equipo é unha puta mierda. Entón, na nosa cabeza, e sobre todo a miña de ignorante absoluto deste mundo tecnológico, era como, buah, si trae a guitarra, tocas aquí, acabamos a conversa con unha canción, unha cancionciña, con dúas, con cinco, sí. ou o que sexa. Que pasa? Que estivemos probando antes de poñernos a gravar, vale? O sea, pues vou a mirar así directamente. Estivemos probando antes de poñernos a gravar. Non salía moi ben. Entón, agora, nos vamos a despedir. Igual ven unha cancionciña, igual non. Igual non. Se non ven canción, que tens que facer? Seguid as súas redes, escuitad a súa música. Ese evento no foro, acudide, porque vai a ser a hostia, vai tocar, vai haber moitas máis cousas. Acudide a calquera concerto que anuncie, como ese que vos perdichedes, porque isto se publicou máis tarde, pois acudide ao que anuncie, e iso é importante. Se non, agora, en canto acabamos de falar, non vai haber un blackout nin nada, o sea, vai ser, pum, empezar a tocar. O sea que, xa está. Por si acaso non pasa, vamos a facer unha despedida. Por si acaso, sí. Por si acaso, despois, se hai a música que este aí. Un extra. Se non, igual até incluso isto está salindo despois da canción, porque a mí me gusta editar moitas veces cosas que quedan mal. Entón, tío, mil gracias por o teu interés por vir, por querer vir aquí ao meu estudio, a miña pequenísima habitación, o meu cuartiño aquí onde fago as miñas cousas, por esta hora 40 de conversa, dixenche, unha hora. Hostia, tú. Unha hora 40. Hostia, tú, tío. Isto é así, é o que hai, saliu, porque eu creo que estivemos os dos cómodos, sí, estive moi cómodo. Gracias por la hidratación, que sempre se agradece un pouco. É un regalo que te quede por outros días aquí. Para a Gorxa, e gracias por ser como eres. Eu, cando vides moitos por aquí, para miña, aquí ou virtualmente, sí, eu sempre digo, sou un ignorante na música. Eu sou unha persona que a min me gustan as cousas, eu non sei se o que me guste é o mellor, ou para min as cousas me gustan. E é unha cousa que eu teño moi clara. Moi clara, e eu son, como digo, por repetir, son ignorante. Eu non teño nin idea do que vou a tocar ben, nin o que cantar ben, nin o que compoñer ben. Vale, por sensación. O que te late un pouco, non? E eu é unha cousa que me jode, pero que me gusta do que fago eu neste proxecto, que é cando vos coñezo e cando falo con vos. E moi poucos casos de xente que vive por aquí me fun con mala sensación. No. Hai algún que diste, bueno, por a miña culpa ou por tal. Non digo que outras estúpidas, senón que igual eu non conseguín que se sentise cómodo ou cómoda. No caso como este, como mierda. Non, nos acabamos, vamos a seguir un rato. Foi unha charla da hostia. Entón, é obvio que vamos a seguir un rato. Eu que pido agora mismo? Que teñas a maior das sortes na música. Non sei se vas a ser un cantante ou o teu proxecto con banda, ou xa no futuro podes ter banda ou poder ter de outra maneira, non? Se vas a ser un cabeza de cartel de festivales. Pero eu, como sempre digo, que teñas o éxito que te permita que a túa vida gañes cartos como para poder vivir da música sen preocuparte de nada máis que compoñer e ir a tocar. E iso o que quero dicir. E agora, a despedida final, antes de actuar ou non, é cousa túa. Pues muchísimas gracias, de verdad. Ha sido un placer. Me he sentido como en casa. O sea, de verdad, ha sido muy bonito. No estoy acostumbrado a hablar en podcast, así que ha sido una bonita primera experiencia. Y habrá más, seguro. Xente, atentos ao que pasa agora, senón, vémonos na próxima conversa.
Nos vemos en otra. Caballo negro, cabalgando hacia el sol, cuchillo ardiendo, sin nada de rencor. Lobo lamiendo la herida del cazador, árbol cayendo sin nadie alrededor. Hoy nadie dice mi nombre, mi cielo se esfumó. Hoy nadie me responde, solo el eco en mi habitación. De hielo, escalofrío en mi corazón. Nada es eterno, ni el miedo ni el dolor. Ola de invierno, dique sin contención, tupido velo, iglesia sin religión. Hoy nadie dice mi nombre, mi cielo se esfumó. Hoy nadie me responde, solo el eco en mi habitación. Hoy nadie dice mi nombre, solo el eco en mi habitación. Y antes de que el fuego queme, y antes de que el fuego queme, y antes de que el fuego queme, y antes de que el fuego queme.